Bos días a todas e a todos. Iniciamos o pleno ordinario de día 24 de febreiro. El orden del día, non o tens? Comezamos a orde do día co punto número 1, aprobación do borrador da acta anterior do día 28 de decembro de 2016. Observacións? Aprobamos por unanimidade. Na parte resolutiva, no punto 2, manifesto en relación co Día Internacional das Mulleres, 8 de marzo de 2017, pero antes de dar lectura a este manifesto, me gustaría que guardáramos un minuto de silencio polo asesinato ocurrido en Chapela. A dor e a indignación é compartida por toda a corporación e por todas as persoas que hoxe aquí nos acompañan no pleno. Queremos rendirlle unha homenaxe a María José Mateo. O noso silencio queremos que sexa un berro de rexeitamento fronte á violencia machista que sufrimos as mulleres. Alcalde de Redondela, transmítelle a nosa dor o teu pobo, a dor de toda a provincia de Pontevedra. Así que, se vos parece, guardamos un minuto de silencio. Paso a dar lectura ao manifesto do 8 de marzo de 2017, Día Internacional das Mulleres, e o fago no nome do conxunto da Corporación Provincial. Este texto foi redactado por todos os grupos políticos e, polo tanto, pertence a todos os grupos políticos. O 8 de marzo é o Día Internacional das Mulleres, conmemoración dunha data histórica e reivindicativa da igualdade real de mulleres e homes. Pasou un século e aprendemos que a igualdade de dereitos políticos, sociais e laborais temos que reforzala cada día, porque cando non se avanza retrocédese. E hoxe as ameazas para alcanzar a igualdade son reais e non difusas. Xeracións de mulleres viñeron loitando pola liberdade, as nosas aboas, as nosas nais, as nosas bisaboas. Unha liberdade que hoxe, gracias a elas, é un patrimonio colectivo que hai que seguir defendendo cada día porque os dereitos conquístanse. O contexto internacional cambiou a peor coas persoas que exercen actualmente responsabilidades políticas, que lonxe de reforzar a democracia debilitan atacando dous dos seus alicerces fundamentais, o Estado de Dereito e a igualdade. A loita feminista por todo o mundo está sendo expresión dun berro de liberdade e dignidade para defender os dereitos humanos, a diversidade, a igualdade, a inclusión, os dereitos reproductivos e condenar o racismo. Máis de 6 millóns de mulleres saíron á rúa para manifestar o seu rexeitamento ás políticas machistas da nova administración norteamericana e que volven a aparecer en moitos lugares do mundo. Se o Estado debe garantir a orde social, hoxe obsérvanse moitas nubes no horizonte. Como desafío institucional de algúns gobernos que, menospreciando a importancia das institucións e os acordos internacionais, vulneran os convenios ratificados polos seus estados fronte a todas as formas de discriminación contra as mulleres. Sabemos que a discriminación, a desigualdade e o patriarcado seguen estando presentes na sociedade galega de hoxe en día.
É un problema que aumentará pola falta de medidas adecuadas para a súa erradicación. A falta de apoio continuado ás políticas de igualdade dan como resultado o empobrecemento das mulleres, sobre todo das máis vulnerables, o que incide na feminización da pobreza. No Estado español creceu un 23%, segundo o FMI, o número de persoas en risco de pobreza ou exclusión social, e son fundamentalmente mulleres novas. Isto agrávase no caso galego, onde o 23% das mulleres asalariadas non acadaron no 2014 un ingresos equivalentes ao salario mínimo interprofesional. No último ano descendeu a poboación activa feminina en 5.900 mulleres, especialmente no caso das menores de 35 anos, freando a tendencia alza que viña de anos atrás. Así, a taxa de actividade femenina sitúase no 48,7%, 10 puntos por debaixo da masculina. O 23% con contratos a tempo parcial, unha parte importante deles de mesmo dunha semana. Nos últimos anos recaeu sobre os ombreiros das mulleres a parte máis dura da crise. Esta menor participación da muller no mercado laboral implica maior dedicación ao traballo non remunerado, como é o coidado da casa e das persoas dependentes, coa conseguinte repercusión no importe das súas pensións, xa de por sí baixas no noso país. Debemos apostar pola corresponsabilidade para eliminar a brecha salarial, pola equidade no emprego das mulleres que poña fin á precarización das súas vidas e ás xornadas laborais interminables. Só así evitaremos o retroceso que impide combater e erradicar a violencia machista, incompatible coa democracia. E é que a violencia machista segue crecendo. Tamén as mulleres asasinadas, as súas fillas e fillos vítimas dos maltratadores. É por iso que debe existir un compromiso serio e total de todas as administracións para por fin a secuela social que é a violencia contra as mulleres, coa trata de seres humanos con fin de explotación sexual e defender os dereitos sexuais e reproductivos. Un compromiso que debe velar tamén polas mulleres con discapacidade que sofren discriminación múltiple. Hai que fomentar o acceso á educación superior deste colectivo e a súa participación social e política. É dicir, un compromiso serio e total co dereito das mulleres a unha vida libre de violencias. Por iso, solicitamos ás administracións competentes que implementen medidas de apoio axeitadas para evitar calquera tipo de discriminación e violencia contra as mulleres, coas axudas e recursos necesarios. A crise non pode usarse para desmantelar as políticas de igualdade. Deben escoitarse as recomendacións da CEDAW, Convención para a Eliminación da Discriminación contra a Muller de Nacións Unidas, de ampliar o investimento e a protección social das mulleres. Desigualdade e discriminación non deben reflectirse nos orzamentos de ningún goberno. A Subcomisión para un Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero é un paso, pero non suficiente. Hai que previr e garantir a formación en igualdade en todos os ciclos formativos entre a mocidade. Pero este obxectivo non se conseguirá nunca suprimindo subvencións ás universidades para a formación en igualdade, así como os plans de igualdade nas pequenas e medianas empresas. Só educando en igualdade poderemos vivir en igualdade. Mentre sigan existindo ataques ás mulleres comprometidas coa igualdade real, non avanzaremos en igualdade. É un síntoma dunha cultura machista arraigada que salpica tamén algúns e algunhas responsables públicas deste país. Os insultos e descualificacións cara ás mulleres deben inhabilitarlles para o exercicio da responsabilidade pública. Esta administración provincial comprométese a traballar para derrubar todas as barreiras contra as mulleres. Queremos unha sociedade na que as mulleres vivan libres de violencia, unha sociedade paritaria e participativa na que as mulleres ocupen o lugar que lle corresponde por dereito e por capacidade. Por todo iso, o 8 de marzo estaremos xunto ás organizacións sociais e feministas para defender os dereitos, a liberdade e a igualdade das mulleres. Esta corporación provincial fai un chamamento a toda a cidadanía, as institucións e organizacións para que xuntas avancemos cara a unha sociedade máis xusta e igualitaria en a que ninguén quede fora. Ben, rematada a lectura do manifesto polo 8 de marzo, pasamos ao punto terceiro da orde do día, delegación de competencias do Concello de Portas na Deputación de Pontevedra para desenvolver as facultades de xestión, inspección, liquidación, recadación e revisión das altas no imposto sobre vehículos de tracción mecánica. Observacións? Aprobamos por unanimidade. No punto 4, expediente de modificación de créditos 1/2017.
Para a súa defensa, ten a palabra o señor Fon. De suplemento de crédito. Este expediente cumple con toda la normativa, tanto en relación con los gastos que se pretenden financiar como con los recursos que los financian. Respeta el equilibrio presupuestario y el crédito extraordinario se eleva a 941.000 euros. El 81% va destinado a los concellos para actuaciones de mejora en montes y nuevas actuaciones en equipamiento deportivo. Y un 19% financiará inversiones en instalaciones de la Administración del Estado. Este expediente se financia con bajas de créditos de aplicaciones que pueden ser reducibles sin perturbar los servicios y el resto con remanentes líquidos. En cuanto al expediente de suplemento de crédito, es por un importe total de 13.195.000 euros y también se financia con bajas de créditos y con remanentes propios. Desglosando esta propuesta, son los capítulos 6 y 7 de inversiones reales y transferencias de capital, las que en su mayoría son destinadas a los concellos en un 89,4%. Por destacar, en el capítulo 6 hay un suplemento de 2,7 millones dirigido y destinado a vías carreteras de la Diputación, 1,4 millones para el plan de parques y castillos de la provincia y para complementar el museo 0,8 millones. En el capítulo 7 hay unas transferencias que van directamente a cooperación con los concellos, Pontevedra y Vigo, e fondos complementarios de Cerdedo-Cotobade. En el capítulo 2 de gasto corriente, reforzar el servicio Sparpeme, fomento de actividades del Año del Patrimonio, congreso sobre movilidad, plan de autoprotección del Centro Príncipe Felipe y reparaciones en el Castillo de Sobroso por los daños acaecidos últimamente. En el suplemento de capital, 4, una tercera parte va destinada a Erasmus universitarios y un 44% ayudas a deportistas individuales y escuelas deportivas provinciales. Y el resto de los fondos, como decía, para el concello de Cerdedo-Cotobade. Por lo tanto, estamos ante una modificación del presupuesto que se destina directamente en un 90% de esta modificación a los concellos, que serán quienes lo perciban. Deberíamos de esperar un voto favorable de todos, pero a juzgar por la rueda de prensa del Partido Popular, en la que en principio la única guía fue la de siempre, la de mentir y la de tergiversar, creemos que este voto es posible que no sea favorable, porque en esa rueda de prensa se hablaba de 2 partidas de 10 millones que no sabemos de dónde sacaban esas declaraciones, pero solo con el intento de manipular. Desde luego, aquí hay 2 campeones. Ustedes son los campeones de la manipulación y nosotros los campeones de la transparencia. La partida más importante de este suplemento de crédito, de 6,7 millones, se destina, y así figura en el documento, y leo literalmente, a concellos e investimentos en convenio Vigo-Pontevedra. Evidentemente que ustedes sabían, antes de esa rueda de prensa, a qué se destinan. Pero si necesitan ayuda para entenderlo, les diré que se corresponden con los protocolos de colaboración que fueron firmados en noviembre del 2015 y que corresponden a convenios específicos con esos 2 ayuntamientos. Con esos 2 ayuntamientos en un importe prácticamente idéntico al del año anterior. Por lo tanto, mentira tras mentira, es difícil avanzar en hacerles entender a ustedes cómo son las modificaciones presupuestarias. Respecto a la partida de 2,7 millones, directamente para convenios en carreteras del Servicio de Movilidad, parte de la colaboración con los ayuntamientos, con los que estamos hablando permanentemente y en un reparto justo y equitativo, a diferencia de esas estrategias políticas que mantienen ustedes. Y, finalmente, en esa rueda de prensa, la gran mentira era de hablar de libre disposición precisamente ustedes, cuando aquí no hay ninguna partida de libre disposición. El bochorno, literalmente, era la base 25 de sus orzamentos, de sus presupuestos, en los que sí se reservaba un 20% para libre disposición
del anterior presidente. Por lo tanto, aquí no hay ninguna libre disposición y aquí la transparencia es absoluta. Gracias. Gracias, señor Font. Lles recordo que temos 5 minutos para fixar a posición, 3 de réplica e 2 minutos logo para pechar o propoñente, neste caso o Goberno. Bo día a todas e a todos. Moi brevemente, sendo conscientes da quen corresponde a responsabilidade do destino dos cartos destinados a Vigo, imos absternos nesta modificación e agardamos poder falar deste tema onde corresponde, que é dicir no pleno do propio Concello. Moitas grazas. Gracias, señor Jácome. Señor Mosquera, ten a palabra. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos e todas. Estamos ante, digamos, a parte do instrumento económico orzamentario que completa o que a primeira parte máis gorda, que eran os orzamentos xerais de 2017 aprobados en tempo e forma. Eu, antes de nada, destacaría a axilidade e a rapidez. Non debe haber prácticamente ningunha institución local que teña xa, digamos, completado no gordo toda a estrutura orzamentaria para este exercicio 2017. Mais ben, nos topamos con moitísimos concellos que non teñen aprobados os orzamentos, e aquí no mes de febreiro pois ven esta modificación. Por qué? Bueno, porque como casi todos os anos hai, cada vez menos, pero hai o remanente líquido de tesorería, o sea, cartos que quedaron do ano anterior por maiores ingresos ou por aforro no gasto, pois gracias aos servicios económicos e intervención en particular que lograron ter a liquidación moi rápido, pois en estes momentos temos todo en orde. Entón, xa nos propios orzamentos quedaron previstas toda unha serie de partidas e que non puderon entrar no orzamento polo esforzo que se fixo para meter os cartos no plan concellos, e que os concellos de toda a provincia souperan, sin modificacións ao largo do ano, canto iban a levar dunha maneira definitiva, e puderan facer previsións, pois, unha serie de compromisos ou de necesidades que daron para esta modificación. Ben, a modificación creo que, aparte de algún axuste técnico como o de Os Montes ou similares, a modificación creo que é moi clara, non? Así, as partidas máis gordas pois é o do museo, que tiña que terse incorporado, xa estaba previsto hai anos, no ano 2015 estuvo no orzamento de feito, pero por carencia de proxecto non se pudo facer, polo tanto, incorporase agora para mellorar o último, o edificio central, o primixenio, ao do Costelo de Soutomaior, idem de Lienzo, para convenios en estradas que, como calquera observaría, o que era de investimentos en estradas estaba relativamente baixo no orzamento inicial, e a partida de máis cuantía, pois é os convenios con Pontevedra e Vigo, 6.767.000 euros. Ben, eso estaba previsto, como todo o mundo sabe, estaba previsto xa, cando se fixo o plan concellos, está absolutamente prevista. E quero resaltar unha cousa, non? Porque pódese prestar a facer números, verdad, no aire, sin ningún base real. Isto significa que a Diputación vai a dedicar aos concellos de Pontevedra e Vigo 18 euros por habitante. 18 euros por habitante. Cando os concellos pequenos da provincia hai algún que están 300, e 400, ou 200, 150 euros por habitante. Non vai nunha escala regresiva de que os concellos máis pequenos levan moito máis, proporcionalmente, que os máis grandes. Son os que menos levan con distancia de todos os concellos da provincia. Iso faga calquera as contas de canto lle toca no seu concello por habitante, verá que lle toca multiplicado por bastante o que lle... Entón, evidentemente, a Diputación está facendo un esforzo enorme nos concellos máis pequenos,
pero, digamos, restando proporcionalmente aos grandes, pero algo supónse, creo que todo o mundo estaremos de acordo, en que se debe facer, non? Sorprendeu moito, quedei moi sorprendido por esas declaracións, máxime, digo, do Partido Popular, máxime cando viñeron aquí a pleno os convenios, digamos, que se cargaban contra estas partidas, votaron a favor. Todo iso é unha cousa moi rara de entender, francamente, e, polo tanto, pois, creo que deberían pensalo. O sea, votar en contra desta modificación de crédito é dicir que Pontevedra e Vigo non leven nada cando os outros concellos están levando moitísimo máis proporcionalmente do que levan estes dous concellos. Moitas gracias. Gracias, señor Mosquera. Ten a palabra a señora Arévalo. Ben, moitas gracias, presidenta. Moi bons días a todos e a todas. Bueno, eu o resumen que fago das declaracións do Goberno son que se poñen a tirita antes de ter a ferida. Sobre todo as do señor Mosquera. Aquí nadie lle falou de si Vigo leva máis, debe levar menos. Todo eso está dicindo vostede, porque na rolda de prensa creo que non se falou nada deso, nin se vai a falar aquí. Aquí se fala de libre disposición, alto e claro. Libre disposición, algo que non lles gusta escoitar. Señor Fon, vostede falaba de bochorno, non me extraña. Bochorno deben de ter, inda que a verdad que aguantan bastante ben o tirón de decir unha cousa e facer a contraria. Pero bochorno me daría decir todos os días o que dicen e facer todos os días o contrario. A min me daría bochorno. Mire, a reacción da rolda de prensa en un primeiro momento foi a risa da presidenta. Xa estamos acostumbrados a que se rían do traballo noso. Xa estamos acostumbrados. Pero vexo que lle fixo moito daño porque siguen falando da rolda de prensa. Porque foi unha rolda de prensa, como sempre, que dice verdades. E o tempo nos dá a razón. E hoxe llas vou a volver a contar e a cantar, porque o tempo nos dá a razón. Iso é a sorte, que o tempo nos dá a razón. Mire, señor Fon, 10 millóns de euros para libre disposición. 10 millóns de euros. Fan vostedes unha modificación de 14, somente a 2 meses despois de haber aprobado o orzamento. Que significa, en primeiro lugar? Orzamento baleiro de contido, orzamento improvisado, que tanto lle dixemos nós. O tempo nos dá a razón. En tan só 2 meses apareceron 14 millóns de euros. Digo eu, non íbamos tan mal encamiñados cando pedíamos 20 para os concellos e vostedes me contestaban que non tiñan unha máquina de facer billetes. E vostedes me decían, a pobre voceira, pero a voceira que vostede está na oposición, se estivera no goberno, a ver de onde se saca o diñeiro. Mire, eu lles contestaba que vostedes gobernen que é o que teñen que facer, pero gobernen de unha vez e gobernen ben porque non saben o que significa gobernar. Mire, 10 millóns de euros que llevo a ler o que pon aquí. O mellor vostedes teñen outros documentos que xa pasou máis dunha vez. Eu xa vin aquí ao pleno con uns documentos e vostedes con outros. Algo tan grave como o orzamento desta casa. Entón, o mellor se repite, señor Fon. Pero o documento que teño eu, o que teño a disposición, dice claramente, e aquí está para entregarlle os medios, dice investimentos e convenios en estradas 2.700.000 euros. Sabe como se chama isto? Libre disposición. Aquí non hai bases nin hai criterios, hai convenios. E despois hai outro que dice concellos, a concellos para investimentos, convenios, 7 millóns de euros. Aquí non hai nada máis que isto. Isto chámase libre disposición. Mire, nós fixemos ao longo deste ano, do ano pasado, dende que vostedes gobernan, fixemos 100 propostas. 100 propostas con moito sentidiño, como decimos aquí en Galicia. 100 propostas que agora algunhas delas as vou a decir, porque que casualidade que moitas son as que hoxe aproban. Pero como as presenta o Partido Popular, vostedes non son capaces de aceptar unha proposta deste grupo. Non son capaces, porque son demasiado orgullosos e pensan pois que non poden votar a favor de nada do que presentamos. Mire, pedíamoslle 60 millóns de euros para os concellos pequenos e medianos desta provincia, que é o fundamental desta casa, apoiar os pequenos e medianos. E nos dixeron que non tiñan de onde sacar máis fondos. En 2 meses apareceron 14, só quedan 6 millóns de euros. Pero estamos en febreiro. Cando chegue decembro, veremos cantas modificacións se puxeron. Miren, vostedes dicen que non sabemos ler, pero vostedes non saben escoitar. Unha vez máis lle pregunto á presidenta e máis ao señor Fon,
como se destinan estes fondos, con que criterios se destinan estes fondos. Onde están as reglas do xogo destes fondos? E se non as hai, porque non as hai, se chama libre disposición. Pero isto xa o pedíamos nós, máis fondos para os concellos. Agora son para Vigo e Pontevedra, pero sí que había máis fondos para incorporar aos concellos. Miren, incorporan 2,7 millóns de euros para as estradas. Xa o pedíamos nós. Fondos para as estradas, e dicen que non. Ao Partido Popular lle dicen que non, ahora sí, fano, pero con libre disposición. Pedíamoslle para escolas deportivas, nos dicen que non, ahora incorpórano. Pedíamoslle para o museo, nos dicen que non, ahora incorpórano. Pedíamoslle para Cerdedo e Cotobade, nos decían que non, e ahora incorpórano. Pero non lle podemos votar a favor. Claro que non, porque non estaremos de acordo nunca coa libre disposición de despacho que pretenden facer. A libre disposición que tanto lle molesta que lle reiteremos e que lle recordemos. Vostedes son o goberno da libre disposición de despacho e de pagar favores políticos aos concellos. Gracias, presidenta. Señor Arévalo, en el supuesto de que les estuviéramos dando la razón, que no es así como dice usted, debería de estar ciertamente encantada. Mire, yo creo que llevaban ustedes tantos años anclados en la libre disposición que confunden absolutamente todo lo que pase con la libre disposición. No, señora Muñoz, no. 2,7 millones para estradas, para conveniar y para acordar con los ayuntamientos en base a unas bases ya aprobadas. Es que lamentablemente tenemos que tener el latiguillo con ustedes de que no se enteran porque ciertamente no leen, señora Arévalo, ciertamente no leen. Entonces, este es un problema. Menos mal que no iba a hablar de Vigo y de Pontevedra. Menos mal, porque ya ha quedado todo absolutamente claro. Mire, la libre disposición era la que tenían ustedes en la base 25 de los presupuestos que ustedes han tenido aquí durante muchos años, en los que se especificaba claramente que había un 20% de libre disposición por el presidente. Y no hay que confundir absolutamente nada. Por lo tanto, lo que proponemos aquí es en base a unas bases ya aprobadas, es en base a una ordenanza reguladora de subvenciones que regula absolutamente todo y que ustedes no tenían. Y, hombre, ver al Partido Popular tan defensor de los concellos cuando un 90% de esta modificación va destinada a los concellos, ciertamente la conclusión es muy sencilla. Nosotros estamos a favor de los ayuntamientos y ustedes ciertamente están en contra de los ayuntamientos. Y con el tema de Vigo-Pontevedra, pues ya se lo decía el vicepresidente, mayor transparencia de unos convenios firmados y ciertamente este Gobierno está cumpliendo una regla fundamental en la política de las diputaciones, que es dar más a los que menos tienen y menos a los que más tienen. Y la comparación de 18 euros por habitante para Vigo y para Pontevedra y 300 para algunos ayuntamientos gobernados por ustedes no resiste absolutamente nada. No resiste la discusión. Modificación presupuestaria, pero ¿qué me va a hablar usted a mí, a nosotros, de modificaciones presupuestarias si ustedes las hacían en las mismas condiciones? Si las hacían peor en años electorales. Si precisamente lo que modificaban era para atender a los ayuntamientos de su color político. Estamos orgullosísimos de esta modificación presupuestaria. Estamos orgullosos de traer una suplementación de crédito para las necesidades reales que se tiene. Y, desde luego, que sepa una cuestión, porque es de su partido popular, es de su partido. Desde luego, el presidente de la Diputación de Orense hace lo contrario a lo que usted dice, porque la primera modificación de crédito fue en el pleno del mes de enero. La paradoja es que usted dice una cosa, el señor Baltar otra y se contestan a ustedes mismos. Sí, moitas gracias, señora presidenta. Mire, vamos a ver unha cousiña. Exactamente cales son as reglas de xogo do Plan Concellos? Que cada concello escolle ao seu libre albedrío con toda a autonomía a que o destina. Que quere? Que haxe unhas normas distintas para Pontevedra e Vigo? É malo de entender. É bastante malo de entender. Non creo que é bastante claro. E os que son alcaldes e alcaldesas aquí entenderánme perfectamente.
E non é regra de xogo en estradas. Aquí veo aquí un decálogo de actuacións en estradas que poñía a regla de xogo moi clariñas. Por certo, que votaron en contra, porque non queren nunca que haxa unha regla de xogo claras. Nunca. Por certo. Todo concello sabe perfectamente o que ten que facer para facer un convenio con esta Diputación sobre unha estrada provincial para millora ou para, urbanización, reurbanización ou que sexa. Mire, o que pasa que a ustedes perdios o sectarismo que teñen. Mire, se vamos ao punto seguinte, o punto 5, é a aprobación dunha actuación nunha estrada provincial que resulta que é nun concello do Partido Popular, Pazos de Borbén. Ustedes traen unhas mocións que só piden para os seus. É fora de lugar, ainda por riba. Nos atendemos a todos, independentemente da cor política. Ustedes non lle collen a cabeza que podamos actuar así. É que non lle colle, simplemente. Non lle colle. Bueno, pois vayan vendo a ver si lle colle, porque senón isto vai ser unha guerra de pim-pam-pum dicindo cousas fora de lugar sin ningún sentido. O sea, ustedes teñen alerxia a que haxe unhas normas claras e que sean iguais para todos. Teñen alerxia. Bueno, pois nós vamos a seguir, é o noso compromiso, é o noso programa e vamos a seguir tratando a todo o mundo, a todos os concellos por igual, sexan da cor política que sexan e demais. Ora, non nos vamos a deixar coaccionar polas súas cousas, solo faltaría, o sea, digamos que autolimitamos a práctica, eliminamos a práctica anterior de beneficiar os concellos do PP, non veñan agora a pedirnos que sigamos beneficiando os concellos do PP. Todos por igual, non como antes, Ese é o gran cambio que ustedes non acaban de aceptar. Moitas grazas. Gracias, señor Mosquera. Ten a palabra a señora Arévalo. Moitas gracias. Perdón, ten a palabra a señora Arévalo, porque estamos no turno de réplica. Señor Fon, non vaya vostede tan rápido. Un segundo, señora. Gracias. Bueno, para deixar claro, porque vexo que interesa moito o debate hacia Vigo e Pontevedra, quero deixar claro que este grupo non ten nada en contra de que vostedes decidan invertir en Vigo e Pontevedra. Eu non falei deso, volvo a repetilo, falei de que este grupo pediu 20 millóns de euros máis para pequenos e medianos concellos e me decían que non había de onde sacalos e ahora vemos pois que xa aparecen 14 millóns de euros. Señor Mosquera, se me fala de normas, falamos de normas. E que casualidade que os pequenos e medianos temos normas e os grandes non. Os pequenos e medianos temos normas que son as do Plan Concellos, que hai uns máximos e uns mínimos onde temos que axustarnos. E Vigo e Pontevedra non, campan as súas anchas, é dicir, non teñen porcentaxe de emprego, de gasto corriente, de inversión, entón non falemos de normas. Pero mire, non vou a seguir dirixíndome a vostede, creo que non merece a pena, sinceramente, co que vostede me dixo e non me dixo nada. Non me dixo nada do que estou preguntando. Criterios, señor Mosquera, cales son os criterios de reparto? A libre disposición, señor Font, antes existía, claro que sí, pero claramente no presuposto, como vostede polo menos recoñece. Había unha partida que se chamaba libre disposición do presidente, pero que agora é máis grave, porque agora non existe de forma clara, existe pola porta de atrás, en todos os sentidos. Comprende? E pretende facernos tontos aquí, que non sabemos leer, e non sei cantas cousas máis. Mire, non hai ningún criterio. E se non, dígame cales son os criterios de reparto destes 10 millóns de euros. Non existen. E antes había un criterio, había unha bolsa económica, unha partida de libre disposición, correcto? Pero esa partida económica se repartía con criterios e con bases. Mire, pode preguntarlle a unha persona do seu departamento, do seu gabinete, o exalcalde da Illa de Arousa, ese alcalde socialista que ahora traballa aquí de asesor, creo que está por aí, ademais, lle pode preguntar que as conoce ben, porque casi máis de 1 millón de euros de libre disposición, máis de 1 millón de euros que se levou para o edificio de usos náuticos da illa, pois porque era unha construción que o presidente consideraba pois que cumplía uns requisitos e unhas bases para poder asignar. Pero mire, eu lle vou a decir unha cousa, de coherencia non me fale, señor Font, non me fale de coherencia, porque aquí se falou de abrir ventanas e portas, e as portas podemos baixar en este momento, están pechadas. Aquí se falou de tender a man os concellos, e hai un montón de alcaldes, máis de 20 alcaldes, esperando a ser recibidos. Aquí se falou de eliminar as subvencións nominativas,
porque eran ilegales, cando en Vigo se daban. E agora resulta que aparecen outra vez no orzamento por arte de Birle e Birloque. E aquí se falou, para rematar, de que a libre disposición non iba a existir máis, e aquí a temos claramente. Así que, señor Font, leccións aquí as xustas. Moitas gracias. Yo, de coherencia a usted, señor Arévalo, le doy todas las lecciones. Y son todas las lecciones la consecuencia del gobierno que tuvieron y de nuestro gobierno. Ustedes tienen que recordar que en 5 años tuvieron 72 millones de libre disposición. 72 millones, que se dice pronto, señor Arévalo. ¿Y qué criterio me habla de la libre disposición del anterior? El dedo del señor Louzán. Yo le pregunto a mis asesores, claro que le pregunto, y el que fue alcalde de Aïlla me dice permanentemente que el gobierno del señor Louzán sometió literalmente al municipio de Aïlla de Arousa a una marginación tremenda que dio inclusive objeto a reclamaciones aquí. Lo que le tiene que preguntar usted es al asesor que tienen cuando viene a trabajar. Eso es lo que le tienen que preguntar. Convenía que se lo preguntasen. Pero mire, le hablaba antes de la Diputación de Ourense. Aquí los criterios son transparentes. Aquí en la modificación de crédito figura que destinamos las partidas, pero en la Diputación de Ourense absolutamente lo contrario. Y cuando se pide explicaciones, literalmente le voy a leer que la contestación es: se dará cumplida información en cada caso. Por lo tanto, mire, nosotros traemos aquí una modificación que es la voz de los ayuntamientos. Y es la voz de los ayuntamientos por las necesidades y por el grado de colaboración que tenemos con ellos. Y aquí lo que es evidente es: podemos estar discutiendo hasta julio del 2019, señor Arévalo, pero ustedes representan el modelo del sectarismo político. Ustedes representan el modelo de la utilización de las instituciones en favor de donde ustedes gobiernan. Y nosotros hemos llegado aquí con un plan con sellos igual para todos los ayuntamientos, que me gustaría que hiciera una ronda entre todos sus alcaldes a ver qué opinión le dan. Porque, que lo sepa, la opinión es favorable y es el mejor síntoma de igualdad. Gracias, señor Font. Rematou o seu tempo. Rematado o debate do punto 4, expediente de modificación de créditos 1/2017, sometemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 14 votos a favor, 12 en contra e unha abstención. Pasamos ao punto 5 da orde do día. Aprobación definitiva do proxecto de mellora da seguridade viaria na intersección na EP 2702 a Moedos Valos co acceso á igrexa de Nespereira, Pazos de Borbén. Aprobación definitiva da relación de bens e dereitos afectados. Ratificación da declaración de urxente ocupación dos bens e dereitos afectados pola execución do proxecto. Resolución de alegacións. Hai algunha observación? Aprobamos por unanimidade. Queda aprobado o punto 5 por unanimidade. Pasamos ao punto 6. Moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego, BNG, para declarar o 24 de febreiro Día de Rosalía de Castro na Deputación de Pontevedra. Para a súa defensa ten a palabra o señor Leal. Ben, bo día a todos e a todas. A verdade é que esta moción xa tivo unha primeira parte que foi ese acto institucional que fixemos na entrada do Pazo Provincial, no que agradezo a colaboración de todos e de todas. Desculpar o señor Jácome que por motivos da senda non puido chegar a tempo, xa non lo comunicara e non o desculpamos no propio acto. Vou dar lectura á proposta porque me parece acaído para este tipo de mocións ler exactamente o texto, porque creo que é un texto moi interesante e fai referencia á importancia que ten de declarar estas efemérides por parte das institucións. Rosalía de Castro é a escritora máis representativa da lingua da literatura galega. A publicación do seu libro Cantares Gallegos, o primeiro escrito íntegramente no noso idioma, desde a vontade firme e inequívoca do seu significado, sinala o inicio da restauración do uso do escrito da nosa lingua e o final dos séculos escuros de silencio e esquecemento. A súa obra é un retrato do pobo galego e goza dunha total actualidade.
Desde o século XIX, Rosalía de Castro foi homenaxeada polos galegos e galegas como a poeta nacional, pois reclamou a redención da patria galega e asumiu a voz do seu pobo, voz que guiou permanentemente a súa obra e o seu pensamento. Esta galeguidade intrínseca dos seus textos, esta comunicación e entendemento permanente co seu pobo, ao seu dirixir e ao seu idioma propio, foi o que fixo tamén a poeta de todos os povos, chegando a formar parte da nómina de escritoras máis destacadas da literatura universal de todos os tempos. Por todos estes motivos, a difusión do coñecemento da súa obra é necesaria para os galegos e galegas, en especial para as xeracións máis novas que colectivamente contribuímos a coeducar, sendo a súa palabra feita poesía ou prosa reflexiva un dos procedementos máis eficaces para fomentar o amor á nosa lingua e comprender a nosa identidade cultural. En este aspecto, os acordos os que se fai referencia son o de declarar o 24 de febreiro o Día de Rosalía de Castro, emprender e apoiar a realización de actividades de promoción da obra como ben desenvolvemos pois do Departamento de Cultura e Lingua e realizar a lectura pública que, bueno, fixémola este ano e tamén a desenvolvemos ao ano pasado sin ter este acordo. E agora o que sí quería ler tamén, porque me parece moi interesante e é unha iniciativa que tamén surde da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega, pois o manifesto que fixeron este ano, que foi lido pola escritora viguesa Ledicia Costas, e vou dar lectura ao manifesto. En Galiza existen formas infinitas de amencer, abrente, alborada, claresa, luzada, rompente. A lírica que abraza os versos de Rosalía posúa as coras reveladores da primeira luz. Imagino a Rosalía no século XIX e ves unha muller que se aferra ás palabras en complexos e fai con elas o que o corazón lle pide o oído en cada instante. Fitas de encaixe, diamantes, armas de construción masiva ou versos predestinados a furar as conciencias e facer cambalear os piares do inmobilismo. Esa é ela, unha xigante que non precisa respiración asistida, nin prantos, nin ritos florais, aínda que aquí o facemos. Os pulmóns da súa obra aférranse ao futuro e inflanse coa forza dun país que respira cultura por cada fenda. En Galiza existen infinitas formas de querer e nós querémoste, pasaro, lume, emoción. Querémoste eléctrica e lúa, insumisa e valente. A voz que hoxe portaría unha pancarta na cabeza dunha manifestación contra a violencia machista ao berro de basta xa, querémonos vivas. A que quedaría fónica de solicitar, día tras día, unha maior presencia do galego na escola, na rúa, na vida, na Galiza nosa, que se estremece por momentos. Imagino a Rosalía e beso afirmando, son muller e son galega. Reivindícome como escritora na miña propia lingua e non consinto que ninguén apague a miña voz. Estou tan viva que os meus versos rabuñan as paredes do panteón dos galegos ilustres ata facelas sangrar. Nego-me a ser estranxeira exiliada na miña patria. Quero abarcar toda a luz e contaxiarte. En Galiza existen infinitas formas de chover. Como chove miudiño, como chove, pola banda de Laíño, pola banda de Lastrobe. E con esa maxia pronuncio, babusa, chubisca, poalla, chuvieira, barruzo, diobo. A lírica que arroupa os versos de Rosalía é un bico anfibio. Debaixo da auga nada a prazer, presumindo das súas branquias. Fora dela, quito trase das escamas, metas más na terra e arrinca un libro e unha flor. E esa, coa que hoxe queremos agasallar ao mundo, é precisamente o final deste texto da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega que queríamos dar lectura aquí, pois sabendo que un pouquiño que vai haber unanimidade nesta declaración e animarvos a todos e a todas pois a seguir participando pois nestas efemérides pois ano tras ano. Moitas grazas. Gracias, señor Leal. Señor Jácome, ten vostede a palabra. Bo día a todas, outra vez. Evidentemente concordamos coa intervención que acaba de facer o deputado de Cultura e gustaríanos engadir que a potencialidade dos valores sociais emitidos na obra de Rosalía de Castro fai que ela sempre estea presente entre todas e todos nós, de xeración en xeración, e na extensión do tempo. A súa lectura vale para cavilar arredor de cuestións universais que afectan ao xénero humano, xustiza social, abusos de poder, desigualdades, fame ou defensa da diversidade cultural. Por este motivo, Rosalía é unha poeta galega que se proxecciona cara ao universal dende a lingua propia de Galiza, ata a coralidade lingüística do mundo. A literatura e a cultura galegas sempre foron e son universais porque contribuímos dende a nosa diferencialidade e identidade ao acervo común dos povos do mundo. E así debemos entendernos a cultura, de igual a igual, en fraternidade, sabedores da relevancia de comprender o distinto como algo enriquecedor e aceptar quen somos,
sen prexuizos nin complexos. Somos galegas e galegos. Rosalía simboliza a Galiza que desexamos, un país normalizado en todos os ámbitos, un país que asuma o seu protagonismo como pobo, un país que exixa e exerza a igualdade entre homes e mulleres, un país que exerza a xustiza social, un país que crea no pobo galego e no seu poder soberano. Rosalía significa un desexo, unha arela, un vieiro, unha idea de Galiza que está presente na figuración feminina da simboloxía galega. A súa obra literaria edúcanos en valores positivos por medio da súa xenial e extraordinaria capacidade creativa. Rosalía foi unha intelectual destacada no seu tempo histórico, por iso ainda hoxe fascina a súa lectura e o coñecemento da súa vida. Cantares gallegos é o libro representativo do que foi o Rexurdimento. Aí está o verdadeiro espírito do noso pobo, como explica a autora. Mentras en Follas Novas temos unha autora solidaria cos males que aflixen as nacións. Estes dous poemarios son dúas pezas luminosas da literatura universal, escritas en galego fronte aos feridos e duros, que non nos entenden, non? Pero as mensaxes que Rosalía deixou na súa obra escrita tamén nos compromete, como galegas, como persoas conscientes dos retos do noso tempo. O galego esmorece. Todos os datos sociolingüísticos así non lo indican, e as políticas públicas deben intervir para reverter esta situación. Decretar contra o galego e o seu ensino é considerada unha lingua de segunda, subalterna e inútil para determinadas esferas sociais. Reclamamos, pois, o cumprimento do deber da administración pública no uso e promoción do galego. En definitiva, celebramos esta declaración na memoria e honra de Rosalía e reclamamos unha política decidida de normalización lingüística, protección do noso patrimonio e atención e promoción de toda a expresión cultural. E como dicía a prensa do Rexurdimento, coa cal colaborou Rosalía, todo para Galiza, toda para Galiza, dende os principios progresistas, dende a xustiza social, dende a plena igualdade, dende a decidida afirmación da dignidade do pobo galego. Moitas grazas. Señor Jácome, entendo que imos aprobar esta moción por unanimidade. Señor Arévalo. Ben, pois, esta moción queda aprobada por unanimidade, polo tanto, o día 24 de febreiro será o día de Rosalía na Deputación de Pontevedra. A min, como presidenta da Deputación, como muller e como galega, non me queda máis que darlle os parabéns ao deputado Xosé Leal pola presentación e pola proposta desta moción e tamén polo acto, xa o dixen no propio acto, de recoñecemento a nosa poeta e muller máis universal. Moitas gracias, señor Leal, e moitas gracias a toda a corporación por ter acordado a aprobación desta moción. Pasamos ao segundo punto da orde do día, o punto 7, moción do Grupo Provincial do Partido Socialista sobre os temporais e as súas consecuencias. Para a súa defensa ten a palabra o señor Fon. Señor Fon, nos pide a señora Arévalo si está disposto o Grupo Socialista. Son mociones totalmente diferentes y ahora lo explicaremos. Lo siento, señora Arévalo. Señor Fon, ten a palabra. Gracias, presidenta. Nuevamente hemos sufrido las consecuencias de los temporales, como en el año anterior, y nuevamente esas consecuencias son producto de la falta de previsión de la Xunta de Galicia, entre otros por la falta de limpieza de los cauces de los ríos y por no asumir las responsabilidades que le corresponden. Traemos esta moción con una serie de peticiones muy concretas que son las que creemos que se deben de articular básicamente desde la Xunta de Galicia. En primer lugar, pedimos la creación de un protocolo de respuesta. En el año pasado, 33 ayuntamientos tuvieron daños por un importe de 4,5 millones de euros. La Xunta de Galicia no atendió esta situación, como decía anteriormente, y no tuvo esa previsión, entre otras actuaciones, de limpiar los cauces. Es la Xunta de Galicia quien tiene que dar respuesta a estas situaciones de catástrofe natural y es necesario crear un protocolo de respuesta que tenga un carácter permanente, un gabinete de crisis que en el plazo de 3 meses dé respuesta a cada uno de los ayuntamientos que lo han sufrido y no esperar como ocurrió en el año 2016. En segundo lugar,
pedimos que se debe de habilitar fondos para dar respuesta a los daños. Y aquí también corresponde a la Xunta de Galicia articular los fondos suficientes y repartirlos con criterios estables y objetivos. La experiencia del año pasado fue un completo fracaso, primero, porque no se atendió las necesidades que se tenían desde los ayuntamientos y, segundo, porque el criterio de exclusivamente las precipitaciones no fue acertado, y no lo decimos nosotros, sino que lo dicen los ayuntamientos. Por lo tanto, es necesario tener en cuenta las zonas realmente afectadas y no solo esos criterios de precipitaciones. Pero llegamos al punto central, que es sobre las competencias en materia de atención en estas situaciones. Corresponde a la vicepresidencia de la Xunta de Galicia porque es el departamento encargado de gestionar las competencias en materia de emergencia. Y este es el eje central. El vicepresidente de la Xunta es el único responsable de esta situación y tan solo comparte determinadas competencias de financiación con el Estado español, como se pudo comprobar en la reunión a la que asistí en representación de la presidenta el año anterior. No podemos estar en un juego de palabras en el que, porque a los ayuntamientos les corresponde tener un servicio de protección civil y de emergencias, esto no significa que las ayudas a los temporales tengan que ser de los ayuntamientos. Es la Xunta de Galicia y la Administración del Estado la que tienen que habilitar estos fondos. Por lo tanto, estamos ante una situación que no solo es estrictamente competencial, que ya lo he dicho y he recalcado a quienes, sino que estamos ante una cuestión económica, porque lo que no se puede pretender es que esta Diputación y los concellos sean los que resuelvan los problemas de los temporales. Y no se puede consentir que la Xunta de Galicia quiera obligar directamente a los ayuntamientos a hacerse cargo de estas cuestiones. Por lo tanto, aquí es evidente en el año 2016 y ahora también, que la Xunta de Galicia no puede esconder sus competencias, no puede evadir las obligaciones que le marca la Ley de Emergencias y debe de asumir claramente y de forma muy concisa el 100% de los daños que se produzcan sobre estas consecuencias. También pedimos que por parte de la Xunta de Galicia se haga una defensa de los consumidores en relación con las empresas eléctricas. Hay un Real Decreto que marca el número de interrupciones que se pueden, entre comillas, soportar. Y es la Xunta de Galicia quien tiene que hacer frente a las compañías eléctricas, en todo caso en colaboración con la FEGAN, y no dejar a los ciudadanos desamparados teniendo que ir a los juzgados. La vía de reclamación frente a las compañías eléctricas debe de ser iniciativa de la Xunta, pero contar con los concellos. Y, finalmente, sobre la retirada de materiales como el amianto, es imprescindible que sea la Xunta de Galicia la que elabore un plan de recogida, porque evidentemente los ayuntamientos no se pueden hacer cargo y es una competencia que corresponde claramente a la Administración autonómica. Gracias. Gracias, señor Font. Non habendo... Señora Arévalo, tenga a palabra. Disculpe. Gracias, presidenta. Bueno, eu sí que vou a facer un debate conxunto, co cual, ao final, pois, vou a ter máis tempo de intervención contando esta moción máis a seguinte, porque vostede sempre acepta ou nos piden un debate conxunto. É normal que esta vez non o acepte, porque sería recoñecer unha vez máis, que a súa moción ven a rebufo da nosa. Ou o que é máis grave é que, como non fixeron absolutamente nada do que tiñan que facer, pois intenta botar balóns fora e botarlle as culpas precisamente á administración única que estivo ao lado dos concellos. Pero os colores vermellos, inda que vostede crea que non, pois sempre se lles acaban poñendo por parte deste goberno. Mire, antes de entrar en materia, quería decir unha cuestión previa en relación a algo que ocurriu no pleno pasado en máis dunha xunta de voceiros. Por un lado, se nos dice por parte da presidenta de que hai asuntos que non deben ser mocións porque non son competencia deste pleno instar a determinadas administracións como poden ser os concellos.
Despois, se nos convoca unha xunta de voceiros que eu, a verdad que non sei para que me chaman as xuntas de voceiros porque caso ningún se fai. Eu vou ali a quentar silla porque podo propoñer o que sexa que jamás se me atende unha petición. Bueno, eu continuarei asistindo para ver como nunca se atende a oposición. Que viva o consenso en este goberno que tanto tende a man. Pero, indo ao fondo desto que estaba a decir, este é un informe que nos entregan que dice non procede a adoptar un acordo polo que a Deputación adopte decisións de fondo en cuestións alleas á competencia da Deputación. Se o asunto sobre o que se propón a moción non é competencia do Pleno, non se poderá nin debater nin votar. Eso dicen vostedes, Ademais, non procedería que a moción conleve unha aprobación ou decisión que deberá ser tomada por outro órgano, que creo que a Xunta de Galicia non son vostedes. E dice tamén que a través de mocións o Pleno non pode adoptar decisións de fondo en materias de competencia de órganos de outras administracións. Unha vez máis, a vara de medir según pa quen, según para qué. Ahora ben, despois dito isto, digo tamén que non temos ningún problema, Nos non somos como a vostedes. Falemos da Xunta, falemos de emerxencias, falemos de temporais sen ningún problema. Vamos a irnos a ese desgraciado fin de semana ou días, motivo polo cual nos, tratamos de facer unha moción para falar das competencias, para falar dun plan, para falar dun parque de maquinaria desta casa. O 112, desde o xoves hasta o luns, desde o día 2 hasta o día 5, rexistrou nin máis nin menos que 2.000 incidencias. Creo que todos sabemos a velocidade do vento, que foron 150 km por hora, a auga que caeu, que chegou en algúns sitios a 100 litros por metro cuadrado. E o que provocou todo eso, é unha vez máis, como o ano pasado, que, por certo, decía vostede, experiencia fracasada a do ano pasado. Se refiere a de ustedes, non? Eu teño claro a de ustedes. Experiencia fracasada por segundo ano consecutivo. O ano pasado podían ser vostedes, a disculpa de recién chegados, de falta de reacción, este ano xa non teñen ningunha disculpa. E, os concellos, os particulares, tivemos que asistir a caídas de árbores, cortes de carreteras, pabillóns derrumbados en algúns concellos e todos os problemas que tiveron precisamente as persoas particulares. Eso foi o que nos levou a presentar unha moción donde lle pedimos con total tranquilidade que se faga un plan, para que se actúe en estes casos, que haya un protocolo e que haya unha guía para actuar, porque hasta ahora queda claro que non se soubo poñer en marcha. E tamén uns fondos, como é lóxico, a Deputación, Concello de Concellos, uns fondos para que os concellos poidan recibir axudas para isto. O que nos encontramos, esta vez sí que permítame que nos vamos a reír un pouco, é algo insólito, porque fíxense vostedes que para desviar a atención, para non recoñecer que non estiveron de novo ao lado dos concellos, que o parque de maquinaria estivo pechado outra vez, co motoniveladora non queda aglomerado, motobomba, camións, pala excavadora, retropala, etcétera, camións, etcétera, etcétera. Todo isto, como é posible que desde o venres ás 3 da tarde hasta o luns ás 8 da mañán estivera pechado e tiveran brigadas de personas que se dixen 3, eran 4, mire, teñan razón vostedes, eran 8, pois eran 8, da igual. Eu me puden haber equivocado no número de brigadas, que vostedes insisten en que eran moitas máis. De calquera maneira, señor Font, vostedes tiñan toda a maquinaria parada, vostedes tiñan personas traballando contadas e con serruchos na man, se me descuido. E por eso provocou... Señor Arévalo. Sí, señor Font, ten vostede a palabra para réplica. Qué demagogia, madre mía. Mire, no acepte un debate conjunto por una sencilla razón, porque la nuestra es una moción en favor de los concellos y la suya es un insulto a los concellos. Por eso no acepte el debate conjunto. Y luego, claro, señor Arévalo, que usted diga que nosotros vamos a rebufo cuando nosotros presentamos la moción el día 6 de febrero y ustedes la presentan el día 13 de febrero, bueno, esto ya sí que es un cachondeo que esperaba divertirme esta mañana, pero no esperaba divertirme absolutamente tanto. Mire, el fracaso del año pasado fue por la falta de previsión de la Xunta. No fue nuestro fracaso que actuamos en relación con nuestras competencias. Y el fracaso del año pasado fue por la forma en la que se distribuyeron las ayudas, porque inclusive se dio ayudas a ayuntamientos del Partido Popular que no habían tenido daños.
O sea, que no me diga justamente lo contrario. Por lo tanto, mire, aquí hay un problema entre nuestra moción y la suya. Nuestra moción dice que se cumpla la Ley de Emergencias en su artículo 6. Y ustedes, lamentablemente, hacen una moción en la que quieren desviar absolutamente todo el gasto y toda la responsabilidad, como hacen siempre, hacia la Diputación y hacia los concellos. Parece mentira que defiendan a los concellos aquí. Lo que ocurre es que cada vez es más evidente que ustedes, en vez de actuar como grupo provincial de la Diputación de Pontevedra, actúan como lo que yo ya empiezo a denominar como el GAS. Pero el GAS terminado en X, Grupo de Apoyo a la Xunta. Porque literalmente todo lo que traen ustedes aquí va en un desvío de no reconocer las competencias de la Xunta de Galicia. Y aquí hay un eje central. A mí me gustaría debatir su moción, porque posiblemente no tenga tiempo para referirme absolutamente a todo. Pero no puedo dejar de pasar las mentiras, no puedo dejar de pasar el ataque a esta Administración e inclusive a los funcionarios. Pero ¿qué foto exhibe, señora Arévalo, si el parque de maquinaria estuvo permanentemente abierto? El parque de maquinaria no cerró un minuto. Esta Diputación actuó desde el minuto 1 de los temporales y nos viene a enseñar, literalmente, claro, porque me he tenido que informar, la foto de la máquina excavadora de Cadenas, que no es de aplicabilidad a la situación de temporales en los que estábamos. Pero de verdad, que ya llevamos 1 año y medio casi juntos, pero ¿cuándo se van a imbuir ustedes de rigor? ¿Cuándo van a intentar pensar en los ayuntamientos de verdad y de venir aquí, por contra, a hacer demagogia? Miren, la Administración competente, como decía, y lo diré 1000 veces, y lo dije el año pasado, es la Xunta de Galicia. Y ustedes pretenden que paguen los concellos y esta Diputación. Y la Ley de Emergencias dice que es la Xunta de Galicia. Rematouse en tempo. Ten a palabra, señora Arévalo. Gracias. Bueno, eu sigo o meu guión porque, evidentemente, entre todo o que teño que decir, máis o que vostede me dice e quero contestar, pois seguiremos tamén na seguinte moción, senón tampouco me dá tempo, efectivamente. Mire, primeira puntualización, antes de continuar co que lle iba a decir antes a súa moción. Concellos que non tiveron danos por temporais que lle deu a Xunta. Mire, a Xunta de Galicia saca ordes a que se presentan os concellos. E claro que hubo concellos que pretendía que lle deran fondos sin ter un destino para os danos de temporais. E sabe cal? Precisamente o querido Concello de Ponte Caldelas, que ese pois é outro dos casos que efectivamente vostedes para tapar o de pechar un CIN presentan mocións por toda a provincia instando a Xunta de Galicia, o mismo que aquí. Por non haber posto a maquinaria a funcionar e agora non saben como salir da situación, pois presentan mocións por todos os concellos instando a Xunta de Galicia a que cumpla. Pois mire, Ponte Caldelas, sabe para que pediu? A pesar de que isto estaba priorizado para os temporais, pediu para un campo de minigolf, cando outros non tiñamos fondos para poder arreglar as carreteras cortadas e os muros derribados. Eso é a realidade de algúns concellos. Ten razón, fixo moi ben en decirlo. Mire, competencias que aquí este grupo de gas, como era que dixo? Que desvía... Gas, sí. Mire, o que somos nós é diputados que falamos claro. E voulle repetir, igual que a libre disposición, vostedes non teñen nin idea de actuar ante unha situación como esta. Non estiveron á altura, non superon reaccionar, non estiveron ao lado dos concellos, pecharon o parque, yo volvo a repetir, pecharon o parque e puxeron a traballar unha serie de personas casi sin medios. E mire, dígame onde está na Lei de Emerxencias, onde está, porque non lea unha parte solo, dígame onde está que ten que ser a Xunta de Galicia a única que teña que actuar cos concellos. No, despois ya leo eu, no. A Xunta de Galicia tendrá que actuar, vostedes teñen que actuar, os concellos teñen que actuar en situación de emerxencia. Dígame onde está, que é exclusivo. Pero pola contra, a Xunta de Galicia sí que estivo á altura. No pasado ano estará agora. Por eso nós non teríamos inconvinte en votar unha moción que pida que a Xunta invista fondos en que os concellos teñan unha axuda. Pero vostedes tamén. Votemos as dúas mocións, que invista a Xunta, correcto, que invista a Deputación tamén, pero vostedes non están dispostos a chegar a ese pacto. E mire, aquí
se dice que ¿dónde es del libro? Decía que es del libro. ¿Dónde está el libro? ¿Dónde está el libro que dice que es la Diputación, la Xunta de Galicia? Tráiame aquí o artículo, o párrafo, o que vostede queira. Me quedan 5 segundos, 3, 2, 1. Sigo despois, porque senón me corta o debate. En 2 minutos para pechar o debate desta moción, señor Fon. No me extraña, señor Arévalo, que continúe con su guión, porque lo que es evidente es que de responderme a mí y de argumentar en relación con lo que digo, muy mal. Pero lo peor es que yo no sé lo que va a votar usted. Pero en caso de que voten en contra de nuestra moción, convendría que leyese los 7 puntos que nosotros proponemos. Y el artículo se lo digo muy clarito porque se lo dije al vicepresidente de la Xunta y al delegado del Gobierno. El artículo es el artículo 6 de la Ley de Emergencias, que garantiza que se tiene que reponer todo lo que sea consecuencia de los temporales acaecidos. Ese es el artículo. Y a ustedes es verdad, porque les pasa en todos los ámbitos, que le dan 20.000 vueltas a aquellas cuestiones en las que no les afecta. Por lo tanto, ese es el artículo. Ese es el artículo. Y lo que ustedes pretenden aquí es hacer justamente lo contrario. Hombre, me puede hablar usted de los concellos que quiera, pero desde luego de la actuación sobre ayudas discriminatorias del año pasado, parece mentira que no se haya informado, porque hubo 4 concellos gobernados por el Partido Popular, Agolada, Salvaterra, Pontecesures e Cotobade, que no pidiendo ayudas las tuvieron. Y esta Diputación, el año 2016 y el año 2017, ha actuado desde el primer minuto sobre sus competencias, sobre sus carreteras, ha actuado en el Ayuntamiento de Redondela y ha actuado dentro de sus competencias desde el minuto 1, lo que no ha hecho la Xunta. Y desde luego a mí, que hablaba usted antes de bochorno, a mí lo que me produciría ciertamente bochorno es defender aquí, en la Diputación de Pontevedra, una postura para que paguen los ayuntamientos, para cargarles la factura de lo que significan los temporales. Ya le llega, señor Arévalo. Bien, rematado o debate, sometemos a votación o punto 7 da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Socialista sobre os temporais e as súas consecuencias. Votos a favor? Votos en contra. Queda aprobada por 15 votos a favor e 12 en contra. Pasamos ao punto 8, moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando á Deputación un protocolo de actuación especial para facer fronte aos danos producidos polos temporais. Perdón, sí. Sí, Saura, que ten un problema grave dunha operación. Saiu a poñer unhas gotas. Son 14 votos a favor e 12 en contra. Ten a palabra, señor Arévalo, para defender a súa moción. Bueno, eu continúo onde iba. E continúo dicíndolle o que lle iba a relatar da súa moción. Eu non suelo reírme cariñosamente sempre de nada de vostedes, pero esta vez permítanme que isto roza o ridículo. Isto roza o ridículo. Vostedes que presenten esta moción é que primeiro non se enteran do que a Xunta de Galicia está a facer. Xa non saben como de verdad non poñerse colorados. É dicir, isto é unha total resposta á súa falta, outra vez, de axuda aos concellos. O abandono aos concellos. O parque de maquinaria pechado. Sei que lle molesta, pero vou a decir ás veces que considere. Porque é insólito, señor Fon, é insólito o que ocurriu o outro día, o que ocurriu o pasado ano. A provincia en unha situación de alerta, en emerxencia, e vostedes sin un plan de actuación. Pero a verdad que non imaginábamos que chegara algo como a isto. Mire, dice que se establezan mecanismos de atención e reclamación ante calquera situación de emerxencia que se produza en Galiza. Pero vostede cree que a Xunta non ten isto en marcha, de verdad? Vostede cree que non o ten en marcha? Instar a Xunta de Galicia a habilitar fondos suficientes para dar resposta aos danos. Mire, vostede quere que lle diga, yo vou a decir en un momento, todo o que se fixo o ano pasado por parte da Xunta, yo vou a deletrear agora, pero é que todo o que os concellos podíamos necesitar nos axudaron
e quedou unha parte pendente porque non dábamos para máis, que era que vostedes non nos entregaron. Eu, no meu caso, pois, recibí unha axuda de bastante diñeiro, fixen o máis importante, pero me quedou pendente, que todavía se está a facer agora con fondos municipais daquel temporal. Entón, un fondo pois claro que vai haber, pois claro, para a parte nós o pedimos. Non temos ningún inconvinte en pedirlle á Xunta que habilite fondos para isto, pero vostedes tamén teñen que involucrarse. Mire, dice que a Consellería de Industria poña en marcha un estudo de necesidades de mellora da infraestructura eléctrica. Pero vostede de verdad que non sabe que isto existe? Vostede non sabe que se está a facer isto? Pois entérese, señor Fon, entérese, porque eu me enterei. Mire, vostede dice que, isto é moi grave, que a Consellería de Industria e as compañías que melloren as liñas eléctricas. Pero vostede como pode decir isto? Quen ten a obligación de mellorar as liñas non é a Xunta. Non son os fondos públicos, señor Fon, é a compañía eléctrica. Por suposto que teñen que mellorar as liñas e por suposto que están facendo un plan de actuación, pero non é a entidade pública quen o ten que facer. E despois dice que insta o Instituto Galego de Consumo a unha cantidad de cousas que eu digo, pero vostede non sabe que isto se fai de oficio, que isto se está facendo porque se fai de oficio. Como non se entera desto? E xa o último, o do fibrocemento, perdóneme, pero é que xa non saben que decir para tratar de tapar as súas lagunas. Mire, eu invito a que veñamos, eu aquí o compañeiro alcalde de Redondela, o invitamos a que veñamos a Redondela e que se atreva a decir diante dos veciños o que dixo agora aquí, que dixo textualmente, se dejó de lado a los ayuntamientos e se actuó moi mal. Veña a decilo, teño o valor de vir a decilo. Porque os concellos de Redondela e de Mos, igual que outros moitos, se non fora pola man tendida da Xunta de Galicia, non poderíamos haber arreglado a maioría dos nosos problemas. E vostedes nos deron a espalda, vostedes nos pecharon a porta, vostedes non tuveron ningunha intención de facer un plan de emerxencias. E mire, eu aquí teño a lei a que vostede fala. Dice ese artigo 6 ao que se refiren. Eu leo o enteiro, Recoñécese o dereito dos cidadáns afectados por unha catástrofe ou calamidade á restauración dos servicios esenciais, á rehabilitación das zonas afectadas polos sinistros e o retorno á normalidade. Onde está a referencia a que sexa solamente a Xunta de Galicia? Onde está? Como vostedes, que xa levan un tempo traballando aquí, gobernando aquí, como non saben isto? A parte deso, pois a Lei de Bases de Réxime Local creo que tamén a coñecen, que dice que a Deputación é a primeira que ten que asistir aos concellos. Pero en calquera caso, mire, señor Fon, como poden facer este chamamento á Xunta cando investiu 1,5 millón de euros en todos, repito, en todos os concellos da provincia que o necesitaron, en todos, 1,5 millón de euros, en todos, concellos do Bloque, concellos do Partido Popular e concellos do Partido Socialista. Unha vez máis, lle digo, señor Fon, sáqueme o seu listado porque non coinciden, O seu argumento e o meu están moi disparados. Gracias, señora presidenta. A min isto estáme recordando aquela famosa célebre famosa expresión de Paco Umbral cando decía yo vengo a hablar de mi libro. Que cada un parece que ven a falar do seu libro sin entrar en máis maticio nin no libro dos demais. E, por outro lado, tampouco dá moi bo espectáculo, moi boa imaxe que cando hai algunha desgracia, por sorte, desgracias persoais, ou casi non houbo, pero enzarzarse en un certo tipo de comportamentos. Ben, vamos a poñer unhas cousiñas moi claras. Apartado A. O protocolo, o plan de actuación da Diputación está fixado hai anos por ustedes, por vostedes, gobernando vostedes. Nunca houbo, por lo menos que eu sepa na oposición, nunca fixemos ningunha crítica, a pesar que pudo haber problemas, e sorprende que o mismo plan, o mismo protocolo de actuación que había antes, sean ustedes os que o critiquen. Francamente, sorprendente. Pero, bueno, está nunha deriva
que lle vale exactamente calquera cousa. Segunda cuestión. O único que se modificou con respecto a anteriores protocolos foi a orden que ustedes lle deron ao parque de maquinaria para que desobedecera as órdenes e non saíra. Eso foi o único que se modificou. Exactamente, directamente. Ustedes usaron os militantes que teñen ali o parque de maquinaria para ir facer fotos e para usalos literalmente. Deixaron de protestar ou tal xusto cando acabaran as autonómicas. Xusto. Unha dirección política bochornosa, que foi o que fixeron. E agora resulta que se negáronse a sair, a pesar das órdenes que se deron de que saíran. Eses do parque de maquinaria que ustedes van facer fotos e que defenden. O resto, as brigadas estuveron hasta a extenuación traballando. E atenderon todo, absolutamente todo o que puderon, e hai que agradecerlle o traballo que fixeron. Suplindo o esforzo por eses funcionarios do parque de maquinaria, verdad? Que non todos, pero que quen ten a voz cantante xa sabemos quen é dentro dese chiringo. Eso foi exactamente o que fixeron. Entón, ora, veñen a montar un lío porque o parque de maquinaria non saeu cando non saeu por orden dos subas. Vale? E xa veremos as consecuencias que vai ter. E, por último, e acabo, non vou falar máis deste asunto porque está clariño e o resto é andar dando voltas con el libro, verdad, con su rollo. Por último, se ustedes queren que esta Diputación teña un fondo para emerxencias, tuveron unha oportunidade única. Unha oportunidade única. Digan que se reserve do plan concellos para despois para emerxencias, verdad? Claro, porque senón non sei onde tal, porque o discurso que dá, o sea, antes era, hai 20 millóns, pero resulta que Pontevedra e Vigo ainda non estaban, nin os convenios, nin as estradas, pero entonces aumentemos e quitemos para... Bueno, mire, non dan as contas por ningún lado. Parece mentira que persoas que teñen responsabilidade de goberno saben como vai a contabilidade dunha administración local, parece mentira que veñan con estas fábulas. Sería de entender de persoas que non teñen experiencia e non tuveron que bater todos os días, verdad, co que é a xestión deste tipo. Por lo tanto, eu, personalmente, nos alegrámonos de que presentaran esta moción. Alegrámonos de que sigan demostrando que estuveron utilizando perversamente o parque de maquinaria, sigan demostrando que estuveron utilizando como ferramenta electoral, sigan demostrando que están dispostos, parte deles, a inmolarse se fai falta como funcionarios con tal de seguir as súas directrices. E ustedes veña a darlle. Fixeron un esforzo extraordinario a maioría. Total que son 20 e 140, que hubo 120 traballando como desgraciados para atender as emerxencias, que foi un volumen radicalmente pequeno e tampouco cambiou a asistencia. E non vou meterme co 112, non é o noso estilo, aproveitar os problemas ou as desgracias para tal. 112 non colleu o teléfono, atendeu todas as emerxencias, todas, con un colleu o teléfono isto. Así están atendidas, pero non quero ir por aí. Gracias, señor Mosquera. Vai a usar o seu turno de réplica, señora Arévalo. Pois... perdón, señor Fon. Perdón, é que non mirara que pedira vostede a palabra. Perdón. Ten vostede a palabra, señor Fon. Gracias. Qué clarificadora la intervención del vicepresidente de esta institución, diciendo que hay militantes del Partido Popular que incumplen las instrucciones. Claro, ahora nos damos cuenta de por qué pasan determinadas cuestiones. Pero muy clarificador, claro. La memoria sobre esta casa yo no la tengo y la tiene el señor Mosquera, pero es bueno decir estas cuestiones aquí donde se deben de decir. Lo más paradójico de esta moción, señor Arévalo, es que presenta usted una moción y utiliza su tiempo para atacar la nuestra que fue anterior. Bueno, esto es sorprendente. Claro, es incapaz de defender la que usted presenta en función de los argumentos que le di anteriormente. Mire, todo lo que proponíamos en la moción anterior tiene su explicación y dice usted que lo tiene la Xunta. Pues lo tiene en un índice muy bajito, porque los concellos no lo perciben así, señor Arévalo. Por lo tanto, lo tendrá en la teoría,
pero no lo tiene en la práctica a la hora de asumir competencias, como ha quedado claro a la hora de su intervención. Y bueno, dado que esto va de retos y de que si yo tengo que ir al Ayuntamiento de Redondela o tengo que ir al Ayuntamiento de Mos, ya me gustaría verla a usted, porque es la que lo dice, no me voy a referir a nadie más, explicándole a los vecinos los cortes prolongados que han tenido de luz. Ya me gustaría que se lo explicase usted y ya me gustaría que les explicase por qué vota en contra de algo que nosotros proponemos de que se dirijan a las compañías eléctricas para hacer un estudio y para que realmente se defiendan los derechos de los ciudadanos. Ya me gustaría que usted, ante esas personas que han estado horas y horas sin luz, les explicase por qué votó en contra de que ese arbitraje que le corresponde a la Xunta de Galicia no llega finalmente a los consumidores y el que quiera seguir adelante con una reclamación se tiene que gastar su dinero en los juzgados gracias a las tasas que ustedes impusieron. Ya me gustaría, lo que pasa es que decía el vicepresidente, señor Mosquera, que aquí cada uno veníamos con nuestro libro. Pues sí, usted viene con el mismo libro, pero es que aquí el libro, y yo le agradezco muchísimo que usted haya invertido parte de su tiempo en darme la razón. Se lo agradezco muchísimo. La lectura del artículo 6 de la Ley de Emergencias es un claro ejemplo de lo que nosotros hemos dicho, de que tenemos la razón y de que usted está actuando solo en defensa de la Xunta de Galicia. Porque, mire, si usted mañana me lee una normativa del Ayuntamiento de Vigo o del Ayuntamiento de Mos, entiendo que la administración competente es el Ayuntamiento de Vigo o el Ayuntamiento de Mos. Si usted me lee a mí una ley de emergencias aprobada por el Parlamento de Galicia y no dice que tengan que soportar otras instituciones diferentes a aquella que gobierna en función de ese Parlamento, hombre, señor Arévalo, si estamos en esta clase todavía de entender las cosas, ciertamente estamos perdidos. ¿Con ese artículo de la Ley 6 de Emergencias le vamos a poder pedir a la Comunidad Autónoma de Extremadura que solucione los temporales de aquí? No, mujer, no. Es correspondiente a la Xunta de Galicia. Por lo tanto, yo le agradezco muchísimo el que haya leído usted este artículo. Y nosotros vamos a seguir reivindicando lo que nos trasladan los concellos. Y lo que nos trasladan los concellos es una falta de prevención a la hora de limpieza de los cauces, de los ríos. Y a mí me encantaría también decirle, dado que usted siempre está con esto de las reuniones y demás, que el alcalde de Caldas está esperando desde hace bastantes años a que le reciba el vicepresidente de la Xunta. Pero como no limpia el río y como tienen problemas por esa falta de previsión de la Xunta, es posible que no le reciba. Y bueno, con relación a la tergiversación que ha hecho sobre nuestra actuación, creo que ya contestó el vicepresidente y yo en ese sentido nada más voy a decir. Lo que ocurre es que el año pasado hubo una actuación discriminatoria desde la Xunta de Galicia con respecto a los concellos. La hubo. Y cuando usted propone, y el señor Mosquera es la memoria de esta casa, cuando usted propone un plan de actuación aquí y le contesta que lo hay, malo para sus argumentaciones. Y cuando usted quiere que pague esta Diputación, malo para sus argumentaciones. Y cuando usted miente diciendo que hubo un plan en el año 2013, miente, porque lo tuvieron que pasar al PUSIN del 2014 porque era ilegal lo que habían hecho en el 2013. Rematou o seu tempo, señor Fon. Vamos co turno de réplica de 3 minutos. Ten a palabra a señora Arévalo. Moitas gracias, presidenta. Mire, señor Mosquera, vostedes sempre ven con unhas filosofías e con unhas leccións aquí. Hoxe tocaba de que, bueno, cada un ven co seu libro. Cada un ven co que ven. Mire, eu xa sei que lle molesta moito que eu fale, pero a mí me toca intervir como grupo mayoritario. Eu teño dereito e obrigación de vir aquí a expoñer o que considero. E na maioría dos casos a vostede non lle gusta porque non lle deixa quedar moi ben, pero ten que aguantarse, porque isto é a democracia, comprende, señor Mosquera? E o bo espectáculo do que fala, pois a ver se vai deixando xa esa retórica que xa estamos un pouco cansos deso. O protocolo está fixado, dice. Hombre, que ben,
Eu me imagino que está fixado, pero vostedes non o poñen en práctica porque era do anterior goberno. Por eso, mellor, pois fagan un novo. Porque, desde logo, vostede nunca o criticou, dice, pero como o iba a criticar se nunca fixo falta que o criticara? Porque non houbo nunca esa situación de abandono que teñen vostedes agora. Por eso, nos agora, vendo o parque cerrado todos esos días, pois claro que o temos que criticar. O que é gravísimo, eu podo levantar o tono e cabrearme como vostede o estaba facendo, pero non por eso vostede vai ter máis razón. É gravísimo, oiga, que vostede a estas alturas, en vez de recoñecer o error, en vez de recoñecer que non son capaces de negociar coa xente do parque de maquinaria, volvan outra vez a dirixir, pero claramente, que somos nós os que influímos, dixo, os que damos órdenes. Bueno, en primeiro lugar, vostede queda fatal, como vicepresidente da Deputación, recoñecerlle a esta parte que nos ordenamos aos traballadores. Vostede que autoridade ten, entón? Vostede que vicepresidente é, entón? Pero que goberno son vostedes? Pois mire, nós somos un grupo que estamos na oposición e o único que estamos é a ver o espectáculo lamentable entre un goberno e un grupo de traballadores que non son capaces de poñerse de acordo, que non son capaces de escoitar e atender as súas demandas e que agora o último, antes aínda era un pouco máis suave, pero ahora xa claramente dice que nós somos os responsables e os que lle damos órdenes. É dicir, que o parque non actuou porque o Partido Popular pechouno. E que era o que nos faltaba por oír? Despois desta moción de ridículo de industria, das líneas, do fibrocemento, sí, só falta que teñamos a culpa da choiva. Só falta eso. Bueno, pois mire, ala vostedes, desde logo. E señor Fon, dice que lle din a razón. Eu, a verdad, que creo que estamos en plenos distintos, sinceramente, yo digo. Que lle din a razón. Clarificadora a intervención do señor Mosquera. Sabe cal foi clarificadora? Foi unha que fixo hai uns días que decía a Deputación é un instrumento infernal. Esa sí que foi clarificadora, a intervención do vicepresidente. Ríanse, ríanse, ríanse. Ríanse como para reírse. Mire, nós vamos a votar en contra, votamos en contra da súa moción. Sí, ríase, que me equivoquei, hombre, me equivoquei. Votamos en contra da súa moción porque eu non podo votar a favor dunha demagoxia política. Rematou o seu tempo, señora Arévalo. Ten logo 2 minutos, como sabe, para pechar o debate. Señor Mosquera, ten a palabra. Sí, moi brevemente. Resulta que non se nota nada o plumeiro cando non recoñecen o traballo deses dúcias de traballadores, xa digo casi un cento, que estuveron aí dando callo nas emerxencias, e o único que preocupa é o parque, ese famoso parque que foron facer fotos, que a maioría son interventores seus afiliados nas eleccións, que foron poñer tal, e que deixaron de protestar xusto cando acabaron as autonómicas. Que casualidades. Home, a miña idade non pretende que me chupo o dedo. Non o pretenderá. Non o pretenderá. Pode ser que se me escapen moitas cousas, pero o que é tan evidente como isto, pois, dificilmente se vai a escapar. E, repito, no seu momento, fuixos un protocolo de actuación aquí, que son os vixiantes que están todos os días, todas as horas, todo do ano, todos os días do ano, que son os que reciben, chaman as brigadas, actúan, e incluso se en algún momento puntual facían falta, que é habitual que actúen as brigadas, só se en algún momento facía falta chamar ao parque, pois chamaron. E chamaron. E resulta que a resposta foi que non ían a salir. Vamos a ver as consecuencias que vai ter e que ustedes axiten isto, francamente, hai que ser temerarios. Eu creo que pretenden, e xa pasou aquí noutro pleno, eu creo que o que pretenden vostedes é que feitos tan graves como estes pasen a ser expedientes para despois atarse con eles ali de que son uns represaliados por ser militantes seus. Eu creo que é o que pretenden, porque senón non se pode entender ese tipo de comportamentos. Repito, non é a situación ideal, pareceme que ustedes están actuando temerariamente, tan dispostos a levarse por diante o que sexa,
Eurodía, o sea, o protocolo que puxeron ustedes hai anos é que nós sempre compartimos e nunca criticamos, ahora a ustedes non lle vale, montan un follón porque non sei que pasa con ese protocolo. E uns señores que desobedecen nunha emerxencia, resulta que ustedes aquí veñen a cubrirlos como unha gran desgracia. Verdad, é un comportamento que se podía entender en outro tipo de forzas políticas, pero ustedes non son a orden e o ben pensantes e que as cousas hai que leválas como hai que leválas. Non representan ustedes eso, que eu non sei xa o que representan. Por lo menos no seu comportamento aquí na Diputación. É moi difícil entendelo. Gracias, señor Mosquera. Señor Font. Yo, como la vi un poco confundida entre las dos mociones, por un momento pensé que iba a votar en contra de su propia moción. Porque estuvo casi a punto de decir, y voy a votar en contra, pero claro, se dio cuenta que estaba hablando de la nuestra. Mire, lo que ahora me ha molestado de su moción es cuando por toda Galicia es verdad que han volado los tejados y que el amianto está por el suelo, que usted haga la broma de que es un mineral metamórfico y demás, pues es de bastante mal gusto, porque usted debería precisamente de intentar que la Xunta de Galicia asumiera sus responsabilidades y colaborase con los vecinos, que muchos serán de su concello como del resto de los concellos en esta cuestión. Mire, el resumen de esto es muy sencillo. La lectura que usted hizo del artículo 6 de la Ley de Emergencias. Y claro, hay un dato que no se nos ha pasado desapercibido. Es que usted no ha sido capaz de demostrar que allí diga que eso no le corresponde a la Xunta de Galicia. No ha sido capaz. No ha sido capaz. En lo que ha leído no hay ninguna responsabilidad por parte de la Diputación y de los concellos. Y de la moción suya, que es de la que estamos en este momento hablando, ustedes literalmente hablan de que el cargo económico de estos temporales los pague la Diputación y los concellos. Habla de esto y como antes me retaba determinadas cuestiones, ya me gustaría que como portavoz del Partido Popular aquí usted fuese por todos los ayuntamientos diciendo que pretende que sean los concellos los que paguen todos los daños ocasionados por los temporales. Por lo tanto, nos reafirmamos, dado que usted lo mezcló en la anterior moción que presentamos, y nos oponemos a esta moción y vamos a votar en contra porque es un ataque a la autonomía municipal, es una dejación de funciones por parte de la Xunta de Galicia, es un intento de aprovechar la representación política que ustedes tienen en esta entidad local para que sea la Xunta quien no pague y que sean los concellos. Estoy convencido de que la moción que presentamos en sus 7 apartados es la voz de los ayuntamientos. Es lo que hemos oído cuando ocurrieron los temporales de 2016 y claramente el año pasado la Xunta de Galicia no atendió de forma igualitaria a los concellos, no asumió sus responsabilidades y en la reunión en la que yo estuve hasta se les cayó la pata de la Administración del Estado porque allí, como coloquialmente se puede decir, dejaron con el culo al aire a la Xunta de Galicia a la hora de señalarles como los responsables de estos daños. Gracias, presidenta. Señor Mosquera, actúe, goberne e deixe de estar vendo para aquí. Ahora, cal é o problema de que teñan traballadores ao parque que sean do Partido Popular? Cal é o problema? Porque ao final parece que ese é o problema. Ten fixación vostede con eso. Eu creo que se o señor Trump supera desa fixación, o chamaba a vostede para que fose delegado do seu goberno. Ríase, porque ao final, en todo o que falamos do parque de maquinaria, o que vostede máis repetiu é que había traballadores do Partido Popular. Bueno, e cal é o problema? É que a maioría dos concellos, a maioría das administracións, se as goberna o Partido Popular, é que cada 100 cidadáns hai máis do Partido Popular que do Partido Socialista ou, por suposto, do Bloque Nacionalista Galego. E mire, o plan concellos de que me falaba antes, solo faltaba
que xa o pouco que temos, que nos han recortado, que ainda encima ahora diga que tamén metamos aí as emerxencias. Como fai a Xunta de Galicia, entonces? Porque a situación urxente do ano pasado fixo que a Xunta tuvera que buscar 1,5 millón de euros para poder solventar este problema. Vostede sabrá como ten que facer, porque xa me dixo fai un rato outra vez. Bueno, a ver onde o sacamos. Xa mo estaba repetindo outra vez. Señor Fon, mire, sí, compostaje, efectivamente. Señor Fon, a lei de emerxencias en ningún momento, ya leín, non ya vou volver a ler, dice que sea en exclusiva a Xunta de Galicia. E decía antes que a súa moción votamos en contra porque evidentemente eso se está facendo. E presentámonos unha moción pedíndolle que vostedes actúen. A Deputación de Pontevedra ten que estar ao lado dos concellos. En un momento de emerxencia igual. E non se desvíe, señor Fon, actúen, fagan un plan de investimento. É o que pretendemos. Que a Xunta invista nos concellos en situación de emerxencia? Sí, pero que a Deputación de Pontevedra tamén. Tamén, señor Fon. E, polo tanto, non hai nada máis que darlle voltas á cuestión. Déixense de buscar sempre contramocións e aquí argumentos que non veñen ao caso, porque é moi claro o que lle estamos pedindo. Voten a favor de facer un plan de emerxencias para os concellos. Moitas gracias. Ben, eu son a presidenta da Deputación de Pontevedra e a miña obriga é defender os funcionarios desta Deputación e os vou defender, señor Arévalo. Porque, mire, nos días que houbo temporal, non somente, como moi ben decía o vicepresidente da Deputación de Pontevedra, estiveron as brigadas traballando sin descanso, excepto eses traballadores que hoxe non vou falar, pero vou falar, hoxe non, hoxe vou falar de defender os traballadores que estiveron ao pé do cañón, traballando sin parar. Pero non soamente foron os traballadores das brigadas, senón os bombeiros tamén. E mire, eu estive recibendo a 1 da mañán, ás 2, ás 3, ás 4, ás 5 da madrugada, informes do xerente do Parque de Bombeiros, dos parques de bombeiros, do Consorcio de Bombeiros da Deputación. E me decían, hoxe foi un día movido en canto a saídas dos parques de bombeiros, envíoche resumen de intervencións, por se queres tomar algunha nova decisión. Ribadumia, 15 saídas, Vilagarcía, 9, Porriño, 5. Un pequeno incendio industrial, 4 por árbores que interrumpían vías e un teñado en Atios, no que había desprendementos. Morrazo, 15 saídas, etcétera, etcétera, etcétera. Isto eran os bombeiros que traballaron pola mañán, pola tarde e pola noite. E, polo tanto, esta Deputación, por unha banda, as brigadas, e por outra banda, todos os bombeiros, traballando sin parar. Por certo, moitas veces tendo que recoller chamadas que non recollían os responsables da Xunta de Galicia, cousa que ocorre bastante habitualmente. Polo tanto, que ninguén se atreva a cuestionar o traballo dos traballadores desta casa, que ninguén se atreva. Pero máis alá, porque é moi importante, porque a xente non se pode quedar con mentiras. Miren, o ano pasado, a Xunta de Galicia, de acordo coa FEGAM, lle pediu aos concellos que sufriron danos que pasaran informes. Pasaron dúcias de concellos. A Xunta de Galicia só recoñeceu na provincia de Pontevedra a 14. 10 eran concellos do Partido Popular e 4 gobernados polo Partido Socialista. E saben que aconteceu con ese 1,5 millón de euros? Que os 4 que a Xunta recoñecera que tiñan sufrido danos e que tiñan dereito aos recursos que a Xunta tiña posto a disposición para facer frente aos temporais, caeron de aí lista e se meteron a 4 do Partido Popular que non estaban recoñecidos. E saben cantos concellos recibiron axudas? 14. E saben de que grupo político eran? Do Partido Popular. Do Partido Popular non había ningún concello, nin do Partido Socialista, ni do Bloque Nacionalista Galego, nin de En Marea, nin de outro grupo. 14 do Partido Popular, 10 estaban recoñecidos na lista oficial, máis 4 gobernado polo PSOE, e de repente caeron os 4 gobernado polo Partido Socialista e subiron 4 que non estaban na lista inicial. Esa é a realidade.
E, por certo, esta presidenta intenta ser legal ao máximo e cumprir as leyes. E para afirmar que as competencias frente aos danos dos temporais son exclusivas da Xunta de Galicia, lle pedín un informe aos servicios xurídicos da Deputación de Pontevedra, que tamén espero que non os poña en dúbida o Grupo do Partido Popular, espero que sí, que respeten os servicios xurídicos desta casa, que afirmaban contundentemente que as competencias e as responsabilidades frente aos danos dos temporais son exclusivas da Xunta de Galicia, os servicios xurídicos. E, polo tanto, eu, como presidenta da Deputación de Pontevedra, que, según vostedes, a Deputación de Pontevedra é o Concello dos Concellos, en defensa dos 61 concellos da provincia de Pontevedra, lle exixo á Xunta de Galicia que cumpra coas súas obrigas e as súas competencias. Para que lle quede claro a xente, para que lle quede moi claro, porque isto que estou dicindo eu é a verdade. En este caso, o digo con tranquilidade, a verdade absoluta. E agora sometemos a votación a moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando á Deputación un protocolo de actuación especial para facer frente aos danos producidos polos temporais. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rexeitada por 14 votos en contra, 12 a favor e unha abstención. Pasamos ao punto 9 da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Socialista, na que insta a Xunta de Galicia para que incremente a aplicación orzamentaria destinada a servicios de xuventude, especialmente en materia de axudas aos concellos, para que permitan dotar a SOMICs dos recursos necesarios para desenvolver a súa labor. Para a súa defensa, ten a palabra a señora. O incremento da partida orzamentaria aos servicios de xuventude e, por outra, frear o desmantelamento sistemático e progresivo da Rede Galega de Información Xuvenil. Por iso é necesario que tomemos conciencia dunha vez por todas da situación na que viven a maioría dos mozos deste país. O Goberno de Rajoy cambiou sen comunicalo e de forma retroactiva os contratos dos licenciados e licenciadas que están a facer a tese e traballan para a universidade. Esta medida implica que os contratos pasen de ser de obra e servizo a ser en prácticas e iso conleva a perda da indemnización ao final do contrato e da tarxeta sanitaria europea, pero o peor de todo é que ninguén lles avisou, ninguén lles advertiu. O Goberno enganoulles, facéndose asinar prórrogas do seu contrato inicial con outras condicións contravindo a legalidade. É unha vergoña, si o digo así, é unha vergoña, un engano, unha estafa que todos hoxe deberíamos condear. Converteron o que antes era unha oportunidade para formarse no estranxeiro nunha obrigación. E mentres Galicia e o señor Feijóo seguen a rebufo de esta flamante política. As políticas laborais e os recortes do Partido Popular conseguiron que unha parte importantísima da crise recaese nos mozos e mozas deste país. Convertéronos de novo nun país de migrantes. Sí, xa sei que dicen nun país de migrantes, porque esta definición sei que o Partido Popular non lles gusta, pero teñan claro que eu me nego a rirme dos mozos e mozas de Pontevedra falando, como fan vostedes, da mobilidades xeográficas. A xente desta provincia vaise porque non ten futuro, isto é así, porque as políticas do Partido Popular roubaronllo. Case medio millón de novos españois formados abandonaron o país ata data, desalentados pola falta de oferta laboral. E isto vostedes o saben moi ben. E máis, esta mesma semana asistimos a un novo ataque aos mozos deste país, aos investigadores, a eses chamados a mellorar o noso futuro dende o coñecemento e a ciencia. Pouco ou nada están a facer
para ofrecer aos que se poden quedar a sentirse parte deste país, a ofrecerlles alternativas, implicación, comunicación, políticas activas. Pouco ou nada están a facer cando ata cuestións tan sinxelas como apoio aos concellos para que poidan ofrecer aos xóvenes asesoramento e información sobre emprego ou sobre emprendimento, en definitiva, a posibilidade de ter información para o seu futuro están arruinando. Cando no ano 2012 anuncian a supresión do Consuga e a creación dun consello asesor, vendérono como unha mellora das políticas de mocidade. Pero 7 anos despois, todas e todos os técnicos de mocidade dos concellos denuncian que só foi un instrumento para reducir drásticamente as axudas ás administracións locais destinadas á mocidade. Pero non o digo eu. Isto non o digo eu. É unha denuncia clara e constante de todas e todos os técnicos da SOMIX. Outro día, como ben saben moitos dos alcaldes e alcaldesas que estades sentados do Partido Popular, tivemos unha reunión de traballo con elas e eles en relación ao plan estratégico de mocidade dentro da nosa liña de traballo na que implicamos aos sectores da sociedade que máis saben na redacción das nosas propostas. E, por certo, teño que dicir que era a primeira vez que se facía isto en esta Diputación. E foron eles os que nos pediron que lle trasladásemos a Xunta que deben de ter o desmantelamento sistemático e progresivo da Rede Galega de Información Juvenil. Denunciaron que o Goberno do Partido Popular está a condenarlles ao ostracismo e que lle somete a unha situación de desamparo que nunca vivirán. O que é evidente é que Feijóo non ten na súa senda política pensar nos mozos e nas mozas deste país. É necesario que se incrementen as axudas aos concellos para que as SOMIX, oficinas dependentes da Xunta de Galicia e competencia da Xunta de Galicia, teñan recursos suficientes para desenvolver a súa labor. É por iso que lles pido que apoien esta iniciativa. Vostedes son alcaldes e alcaldesas, concelleiros e concelleiras. Deberían unir os seus votos para exixir maior investimento para a mocidade desta provincia. Gracias. Gracias, señora Dina. ¿Alguna? No. No, vale. Sí. Perdona. Ahora, en el verde. Pues tengo que dar como esto. 5, no. ¿Cuántos minutos son? 5. Ahora dalle outra vez aí. Claro. Aí está. Sí, xa está. Sí. Vale, bos días. Me sorprende bastante varias cousas. Primeiro, as palabras de antes da presidenta, simplemente que xa teño dúdas se Caldas de Reis, Fornelos de Montes, Ponte Caldelas e Ponteareas son gobernos ora do Partido Popular, simplemente o deixo aí. E, centrándonos na moción, eu creo que nadie ten dúdas que hoxe en día xuventude estamos a programación que ten a Xunta pois é moito mellor que a que tiñamos no 2008. Eu creo que eso non pon nadie en duda, simplemente vendo as partidas, escoitando os técnicos e demais. Falaba a diputada de área que mantuvo unha reunión con todos os concellos, con todos os técnicos concelleiros. Si algunha noticia temos desa reunión, me parece que houbo bastantes críticas, sobre todo con algunha programación na que non se sentían identificados e, sobre todo, que non tiña o éxito que eles pensaban. Esas eran as noticias que non nos chegaron. Despois é unha pena que, cando nos falan desta moción, que non nos falen de que hai xóvenes en toda a comunidade, en algunha provincia, que poden viaxar gratis e outros que non. Que non, porque ao mellor temos alcaldes que, en este caso, pois teñen caprichos de non querer, en este caso, de non querer pagar o transporte, e mentras noutras provincias e noutras áreas a xente xoven viaxa gratis, pois en sitios, en zonas como na área metropolitana de Vigo, pois non poden, porque en este caso, pois o alcalde de Vigo se nega e, sobre todo, o apoian outros alcaldes. Logo, cando falamos de xuventud, hai que falar de todo. Hai que falar que as tasas universitarias en Galicia son as máis baixas de toda España. Non di o Partido Popular, o recoñecen en toda España. Se fala da tarxeta da xente nova. E tamén hai que recordar que, en este caso, no 2016, Galicia foi a única comunidade, a única,
que siquera a podemos comparar con comunidades onde goberna o Partido Socialista, foi a única que, en este caso, creou unha liña específica con 600.000 euros donde había unha liña de información. Logo, nadie creo que dude que a día de hoxe o traballo que se fixo por parte do goberno do señor Feijóo pois é un traballo, en este caso, moi digno, que nós non vamos, en este caso, a renegar nin a recoñecer que hai que seguir traballando e que queremos que cada vez máis centos de xóvenes en Galicia poidan traballar na súa comunidade e sigan traballando aquí. Non vamos a negar, pero que sí que temos claro é que a día de hoxe se están facendo moitas cousas, que hai moitos proxectos en marcha, que cada vez hai máis independencia neses órganos consultivos que ten, en este caso, a Delegación de Xuventude, pero, sobre todo, o que entendemos, a partir de aquí, e así o falamos, o que din son os feitos. Se enchen a moitos falar, en este caso, de que se apoia a xuventude, de que se apoia os proxectos 69, pero, sin embargo, neste caso, só hubo unha comunidade onde apostou cunha cantidade real, obxectiva, en este caso, que pode ser opinable, pero aí está, en este caso, esa subvención, esta liña directa que creou a Xunta, que foi máis de 600.000 euros, donde outras comunidades non apostaron por eso. Logo, podemos seguir falando, pero aí están os feitos. Repito, cada vez as tasas en Galicia están conxeladas e donde máis barato é estudiar, donde menos pagan eses xóvenes e os seus familiares, cousa que donde goberna o Partido Socialista é donde máis caro é, e iso non é opinable porque se pode medir obxectivamente. En Galicia, cada vez os xóvenes teñen a súa tarxeta para poder viaxar gratis, o que sucede que seguramente na súa área, pois, cando, en este caso, o alcalde de Redondela e outros alcaldes de Mos e demais, protestan é por algo. E o mellor tamén protestan porque a xente xoven da área metropolitana, en este caso da zona de Vigo e da súa comarca, pois podrían viaxar gratis os xóvenes, pero por un capricho dun alcalde, en este caso non poden facer. Logo, esos son feitos que tamén están ceñidos ao que é a área de xuventude. Logo, que ten que facer vostede, en vez de vir aquí con ese sistema que levan inventado desde cando foi o fracaso do peche desa oficina da muller en Puente Caldelas, e ahora que existe unha estrategia por parte do Partido Socialista en atacar todo o que sexa do Partido Popular, o que teñen que facer é tamén mirar para dentro e tamén decirlle aos seus alcaldes, neste caso o alcalde de Vigo, que por culpa dun capricho del, os xóvenes de Vigo teñen que estar pagando máis do doble do que tiñan, en este caso, e que o podían facer de forma gratuita. Logo, está moi ben criticar ao Partido Popular, como ben decía o señor Mosquera, aquí cada un ven a falar do seu libro, pero tamén critíquense vostedes. Digan vostedes porque eses xóvenes non poden ser beneficiarios dunha tarxeta onde pagarían 0 euros simplemente porque hai un alcalde que non quere. Logo, nós desde aquí estamos dispostos a seguir mellorando, pero leccións ningunhas. Estamos moito mellor que no 2008 e a xente xoven e as oficinas están moito máis protegidas e con moitos máis recursos de que cando ustedes gobernaban na Xunta de Galicia. Gracias, señor Moldes. ¿Alguna? ¿Procedemos a votación? Procedemos a votación. Ben, pois, señora Rivas, ten a palabra. Señor Moldes, de verdad me sorprende vostede. Primeiro, cíñase a moción. Eu creo que non leu esta moción, por suposto non leu. E como sempre, como non preparamos as mocións, vimos a alegar o que di a presidenta, o que di a área metropolitana, o alcalde de Vigo, sempre estamos nas mesmas cousas, verdad, señor Moldes? Esa é a táctica e a maneira de traballar que ten o Partido Popular. E como sempre nos enteran do que levamos e do que se está a pasar aquí. En este caso, por encima, teño que decir que é a primeira vez que hai un área de xuventude, a primeira vez, señores diputados do Partido Popular. Entón, é tremendo. E que vostede diga que nesa reunión, que é a primeira vez tamén que se fai unha reunión con concelleiros, concelleiras, alcaldes, alcaldesas e, sobre todo, o máis importante, con técnicos e técnicas das OMICs, que vostede ven aquí a decir que o único que reclamaban era por algún programa. Señor Moldes, como se nota que non estaba e que non lle interesaba? Porque de verdade lle podo decir que foi unánime o que dixeron os técnicos e técnicas das OMICs. Unánime. Se non queremos oír e queremos facer oídos sordos, eso se lles va moi ben. Pero quero recalcar que me parece importantísimo o que hoxe se trae aquí, e que vostedes, o Partido Popular, están
negando, están omitindo. Lamentablemente, lle temos que decir que a Diputación decidiu que son máis importantes as siglas que as políticas, e para nós os mozos e mozas da provincia son moi importantes. Repetir tamén que hai 3 concellos, xa que está vostede nombrando os concellos, me parece importante. O Concello de Forcarei, o Concello de Mos e o Concello de Redondela, que están aquí as súas alcaldes e alcaldesas. Sí, señora Cachafeiro, efectivamente, Forcarei non ten o mix, xa que estamos, Forcarei non ten o mix, e Ponte Caldelas, a semana pasada, vostede, nun pleno municipal, rexeitou solicitar un CIM para Forcarei. A iso chámaselle ausencia total de rigor político. Señor Arévalo, nós tamén, por suposto, xa que vostedes nombran, nós tamén. Vostede no 2015 fixo unha campaña para dar a coñecer nos seus centros educativos os servizos que ofrecía a súa SOMIX, e hoxe vai a votar vostede en contra de esas axudas que nós, dende a Diputación, exiximos que é competencia exclusiva da Xunta de Galicia e que vostede, a seus ciudadanos, veciños e veciñas e mozos e mozas, se llo vai a negar. E, por último, por suposto, Redondela. O señor Bas, que ben sabe el como está a OMIX e como está a SOMIX en Redondela, verdad, señor Bas? Si o sabe perfectamente, porque mire que entrar na página web e non hai ni un link da OMIS, da Xuventude en Redondela, non hai ni un link. Pero espero, señor Mas, que non diga que por falta de recursos, porque lle lembro que acaba vostede de votar e que vai a votar en contra de habilitar máis cantidade. É lamentable a postura do Partido Popular. Gracias. Gracias, señora Rivas. Rematamos. Ben. Procedemos á votación da moción. Votos en contra? Contra. Hai 12, non? Abstencións? Ningunha. Votos a favor? Debemos ser 14, non? Queda aprobada por maioría. Vamos co punto 10, moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando o arranxo da estrada provincial EP 5302 de acceso a Ponte Frieira Crecente. Señor Alén, ten a palabra. Boas tardes, señor presidente. Vamos a proceder a esta moción que di o seguinte. Dende o mes de febreiro do ano 2016, a estrada provincial EP 5302, que dá acceso á Ponte de Frieira, no Concello de Crecente, presenta unha serie de danos que poñen en perigo a seguridade viaria, ao tempo que supón unha ameaza de derrumbamento para as vivendas situadas na parte baixa da estrada. Isto recordo que ven desde o ano 2016, e nós pedimos aquí que se actúe o máis rapidamente posible. Iso é máis ou menos o que di. Cal é o problema desta carretera? O problema é que, como acabo de decir, debaixo dela, debaixo deste terrapén, que aparte nos aportamos aquí unhas fotos, hai unha vía do tren e aparte hai casas. E non sei se estuvo aquí non, quero dicir, se estuvo ali, mellor dito, o señor Uxío, o encargado de carreteras, pero aquilo dá medo. Ver aquilo dá auténtico medo, dá auténtico pánico. Señor Uxío, eu non podo entender, e vou dicilo, porque hoxe estivemos falando hasta fai un momento de quen son as obrigas dos temporais, hai dúbidas se dun ou se doutro. Aquí non hai dúbidas, esa carretera é provincial. E esa carretera hai que arranxala o día seguinte de estar derrubada. E levamos un ano, señor Uxío, non se fixo nada. Pero non é por falta de tempo, que isto é o triste, porque o señor Uxío ten tempo para ir a Mondariz e falar dun plan de mobilidade, urxencia cero. O plan de mobilidade de Mondariz ten de urxencia cero. E isto, que ten unha urxencia absoluta, pois ni nos acordamos. Estamos falando un ano despois do que pasou. A mí non me extraña o tema dos temporales. Se realmente iso é tan rápido como nesta carretera ou como na de Covelo, ou como na de Xabaxás, que tamén falaremos dentro un pouco, así nos vai. Eu que lle pido a este grupo, en especial ao Bloque, que quen leva isto, e o seu responsable, pidolle máis vocación,
máis compromiso. Para estar en política, como para estar en medicina, en varias actividades nesta vida, hai que ter vocación. Eu non sei se usted ten vocación, señor Uxío, non sei, pero eu non dormiría se tivera unha carretera nesas condicións e eu fose o máximo responsable para arreglala. E non me veña con historias de si o proxecto, si non sei que. Non fai falta proxecto, isto se fai por emerxencia. A lei permite facela de inmediato. Temos outra, en Covelo, que esa xa está derrubada. Vale, xa está. Bueno, pois tampouco se arreglou. E pasou un ano. Eu creo que isto que é un botón de mostra da realidade desta Diputación. Porque hasta ahora aí hai público escuitando, eu creo que incluso se aborre un pouco, non? Nos liamos aquí a veces en algunhas liadas que non chega a xente, non? Pero isto, repito, son mostras prácticas de como goberna, en este caso, o Bloque e o señor Uxío. Pasan olímpicamente de todo. Señor Uxío, a súa política en carreteras é desastrosa, é nefasta. Vostede non fai nada, señor Uxío. E digo un ano despois. É dicir, que lle den un ano, bueno, levan ano e medio. Non se pode andar por aí, repito, perdendo tempo con as historias que non hai demanda en Mondariz. Contratar unha empresa para preparar plans de mobilidade. Pero a quen lle importa a Mondariz? Señores, arreglen as carreteras. Como lle dixeron o outro día ali os veciños, o primeiro que ten que facer é limpar as carreteras. Porque a xente circula e Galicia e Pontevedra estamos no índice máis alto de accidentes de España. Isto é básico, isto é prioritario. Estamos falando de vidas se hai accidentes, señor Uxío. Tómese este tema en serio. Ustedes van coa súa rutina e nada, veña, dalle para dentro e fora. Ahora temos que comernos plans de mobilidade porque o Bloque quere, e xa está. Pero primeiro fagan urxente, e urxente é arreglar estes auténticos desastres que teñen aí. Eu non me imagino que na Rúa Michelena ou na Rúa Príncipe de Vigo houbera socavóns e perigos como isto. Estarían arreglados o día seguinte, como debe ser. Hoxe, cando se falaba aquí, se Vigo, se Pontevedra, señor Mosquera, o interior, as parroquias e as aldeas tamén existen. A mí non me veña con porcentaxe de inversión. E se quere falar de porcentaxe de inversións sobre habitantes, falamos de todos. Falamos do apoio que dá o Estado central, ustedes chaman Estado español, España, ás cidades. Entón, falamos do conxunto. Por favor, creo que aí estuvo tremendamente desafortunado. O rural e as xente das parroquias tamén existimos e temos os mesmos dereitos e non temos por que matarnos por un terraplén abaixo porque o señor Uxío e o do Bloque non lle dá a gana de arreglalo. Non hai vontade. Señor Benítez, ten a palabra. Bos días a todos e a todas. Señora Len, ten moita fixación comigo, só quero dicir que non me vou a presentar en Mondariz, pode estar tranquilo, e non teña que ter tanta fixación comigo, nin tan criticarme con esa vehemencia, non? Respecto de... Vou ser moi breve, porque creo que o tema non dá para máis. Nós xa temos dito aquí innumerables mocións que se trouxeron por cuestións de necesidade de unhas estradas ou noutras, de que as prioridades as vamos a marcar desde o Servicio de Mobilidade e os servicios técnicos en función de criterios técnicos e non en función das mocións que traia o Partido Popular a pleno aquí, evidentemente, solo dos seus concellos onde gobernan vostedes. Nos vamos a atendelas con criterios equitativos para todo o mundo e en base a criterios técnicos sexa o alcalde dun color ou o alcalde do outro. Vostede me fala aquí de que introduce isto, non sei quen non me a conto, de que non se debe facer un plan de mobilidade en Mondariz, que iso non o demanda ninguén, que iso non o quere ninguén, o mellor que vostede non se dá conta é que vostede xa non é o alcalde de Mondariz e nós temos, na Deputación, temos marcado un criterio moi claro de respetar a autonomía local e respetar a elección democrática que houve nos distintos municipios. E o plan de mobilidade de Mondariz foi unha demanda que fixo o goberno democráticamente elexido en Mondariz. Entón, nós, como se fora do Partido Popular, atendemos as demandas dos seus representantes democráticos que son os alcaldes. E vostede ten que darse conta que, por moito que sexa deputado provincial e teña o dereito aquí de poder falar, non é o máximo representante democrático de Mondariz e, polo tanto, bueno, eso determinará, polo menos neste mandato, o actual alcalde
e se non os veciños, obviamente, non están de acordo co que el fai, pois xa o penalizarán nas urnas, non? E respecto ao tema en cuestión, simplemente decir que, como todas as actuacións en estradas e actuacións nas que hai derribos, hai que facer melloras e todo eso, pois sufren un procedimento. Eu lles instaría ao Partido Popular que deixen de pasar este traballo de pasar mocións de cousas que se solucionan con unha chamada ou con un email ou con unha toma de contacto e diga ao seu alcalde que se dirixa a min, que acabamos antes e non perdemos aquí todo o tempo. Concretamente este caso, xa fai bastante tempo, evidentemente, que os técnicos foron ali a velo, redactaron o seu proxecto oportuno, se enviou polos canles administrativos, que sabedes todos como son, e foi axudicada a obra que comezará a semana que ven. Xa onde la vai que se fixo o proxecto, bueno, pois todos nos gustaría que todo isto fose máis áxil e a nosa vontade está en que o procedimento administrativo desta casa se mellore e se axilice, pero bueno, que xa foi polos canles establecidos que hai, que primeiro vai o vixiante, despois vai un técnico e fai unha evaluación, se redacta un proxecto e ese proxecto se remite ao servicio de contratación, se contrata e se axudica e se comezan as obras, que neste caso empezarán para a semana que ven. Gracias, señor Benítez. Tenga palabra, señor Alén. Vamos a ver, señor Uxío, parece que non me entendeu. Hai un concepto en política que é moi importante. É o concepto prioridade. É aquilo que primeiro se ten que facer antes de nada. Vostedes ficharon un equipo de persoas, cousa que me parece moi ben, para facer estudos de mobilidade. Pareceme moi ben. Pero, por favor, antes que iso, están as obras urxentes, onde unha persoa pode ter un accidente e matarse, por encima caer nunha vía dun tren, ou por encima caer encima da casa de alguén. Menos burocracia, menos historias. Aí non fai falta un técnico. O que fai falta é a vontade que usted vai ali, que se mova, como estuvo outro día Mondei, que me parece moi ben, 3 ou 4 horas, é tempo, bastante tempo estuvo ali, e que vaya, e que o mire, leva o técnico e o técnico ali en 2 minutos, xa a man lle pode facer un informe dicindo que esa obra é urxente. Porque algúns estivemos gobernando moitos anos e sabemos como funciona o tema. O que é gravísimo é que pase un ano aquí, como en Covelo, e non se faga nada. Iso é o triste. Cando foi na carretera esta que vai de Mondariza a Covelo, en Cernadela en concreto, antes de Xabaxáns, coas chuvias, 50 metros de carretera desapareceu. Sabe como actuou a outra diputación que o señor Fontán lle ataca? Facendo obra de inmediato. E aí está feita. E os veciños tuveron o problema arranxado moito peor que este, moitísimo peor. Eu creo que tardamos, se non recordo, sobre mes e medio. Bastante peor. E este, que son máis sinxelos, porque ali a carretera desaparecera literalmente, levamos un ano e non fixemos nada. E ainda non fixemos nada. Entón, por favor, eu que lle pide responsabilidade e prioridades, que me parece moi ben. O acto de Rosalía, moi ben, iso está moi ben. Claro que sí. Eu apoio, tamén teño aquí a Camelia. Me parece genial. Pero, por favor, vamos a empezar a casa polos cementos. E o primeiro é o primeiro. E o primeiro é que a xente non se mate, por favor. Señor Uxío, pasa olímpicamente do tema. Eu lle dixen, e me brinden, a ir con vostede pola comarca e miramos os dous iso. Pero usted creo que ten algún problema, non sei, igual, claro, PP e Bloque non somos moi compatibles. Os que somos compatibles somos todos aqueles políticos que queremos gobernar para e por o povo. Eses somos todos compatibles. A ideoloxía do Partido Popular é resolver problemas, ser eficaces. Estou vendo que a ideoloxía do Bloque da Diputación en Carreteras é a ineficacia absoluta. Porque estes temas que eu estou traendo demóstrano, señor Uxío. Eu non teño ninguna fixación, pero que usted é o máximo responsable. Non é o señor Fon, é usted. Rematou o seu tempo. Se non hai máis palabras... Sí, señor Regades. Moitas gracias, señora presidenta. A verdade é que eu non entendo esta moción, nin esta discusión, nin esta virulencia, non? Eu sempre que falo neste pleno digo que teñamos que ser capaces de facer deste foro, deste pleno, un foro de debate, un foro de ideas e non un foro de confrontación. E menos aínda
entrar en acusacións personais ni en debates concretos personais, porque eu creo que todos temos unha forma de gestionar, unha forma de xestionar e de levar a administración. E a verdade, eu teño que felicitarche, señor Uxío Benítez, señor diputado, teño que felicitarlle, porque o que estamos vivindo nesta nova diputación é que as obras teñen proxectos, e que os proxectos misteriosamente adáptanse á realidade do territorio, porque todas as obras que heredamos ou non tiñan proxecto ou non se adaptaban á realidade do territorio. Baños no Instituto de Beade que se olvidaron de poñerlle o saneamiento. Unha obra deportiva na Illa de Arousa que se olvidaron de meterlle a cimentación. E claro, tampouco tiña cometida eléctrica, porque, como saben, na Illa da Arousa pois deben de andar con velas. Entonces, eu felicítolle, señor Benítez, felicítolle por a seriedade e o rigor co que está levando esta Diputación. Isto non é unha comparsa de carnaval. Cando nos disfrazamos e vamos de comparsa é outra cousa. E disfrutamos, está moi ben disfrutar. Pero cando estamos na Diputación somos serios. E usted está facendo todas as obras con proxectos. E está dicindo que a obra e o proxecto comeza a semana que ven. Eu non entendo esa discusión. E o que sisa non me parece, non? De recibo é dicir que a seguridade e a mobilidade pois non é unha prioridade na provincia de Pontevedra. A verdade, o Partido Popular é así. Non hai cambio climático porque me o dixo o meu primo e non hai problemas de seguridade porque o digo eu. Bueno, eu creo que temos que construir e temos que facer a provincia entre todos e só se fai traballando e as obras fanse cos ingenieros, co técnico, con proxectos e con levantamentos topográficos sobre o terreno. Non se leva ali a Manolo e Benito, levantamos un muro que haya que tirar o día seguinte. Moitas gracias. Simplemente aclarar para que no próximo pleno non volvas a traer outra moción que o tema de Covelo tamén está na mesma fase, tamén xa foron os vixiantes, xa foron os técnicos, xa fai meses, redactaron, enviaron o proxecto de contratación, está en contratación, en fase de contratación, creo que pendiente de entrega dos presupostos das empresas e en breve tamén se adxudicará ao mesmo tempo. E non se fai, obviamente, polas mocións que presente o señor deputado, senón porque, evidentemente, cando hai unha incidencia, se abre, hai un procedimento e van os técnicos ali a verificalo e eles son os que establecen as prioridades. Non son eu tampouco, os técnicos son os que establecen as prioridades como debe de ser, porque ten que ser en función de criterios técnicos. Vamos a ver, o representante do PSOE acaba de perderse unha oportunidade maravillosa para estar caladiño, pero bueno, xa que falou, vou contestar. Non estou descalificando nada, por favor, respeto. Non teño nada persoal en contra do señor do bloque Uxío, para nada. O outro día estuve en Mondariz, creo que nos saludamos perfectamente, non teño nada, como se quere que tomamos un café hoxe a salir, non hai ningún problema. Outra cousa é a súa responsabilidade, que, por suposto, lle vou a recordar porque é a miña obligación. O señor Regades creo que non se leu o capítulo eso de obra de emerxencia. Señor Regades, a ver se se entera. Hai obras que non necesita, se son por emerxencia, facer... Non o necesita, faise dispois. Primeiro faise a obra, porque é o que corre presa. Primeiro fai sobre, entérese porque vexo que non se entera. Podo seguir falando? Podo seguir falando, gracias. Espere, señor Alén, espere un segundo. Señor Regades, por favor, está no uso da palabra o señor Alén, así que permitamos... Repito, hai obras... Pero deixe o que fale. Hai obras e se fixo na carretera que vai de Mondariz a Covelo, ali en Xabaxás, como dixen antes, que desapareceran a parte de 50 metros, primeiro hai que empezar a facer a obra e se vai facendo, entre outras cousas, o proxecto, porque non se sabe ainda ben como vai acabar, pero usted lea iso, que parece que é unha persona así moi instruída, pois siga instruíndose que boa falta lle fai. Nós estamos falando aquí dun tema, señor Uxío e señor Regades, que ten máis dun ano. É dicir, que non foi onte vimos hoxe, xa pasou un ano. Que vai empezar para a semana que ven, pero vai empezar a semana que ven un ano despois de suceder. Entón, por favor, falemos clariño. E despois sobre esa historia, señor Uxío, que non podemos traer, nós vamos a traer aquí todo o que estimemos oportuno. Espero que se respete iso.
de acceso a Ponte Frieira Crecente. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rexeitada por 14 votos en contra, 12 a favor e unha abstención. Pasamos ao punto 11 da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando a construción dunha piscina cuberta en Vilanova de Sí, bos días a todas e a todos. Ben, pois esta moción presentámola aquí neste pleno provincial a consecuencia pois de que o Partido Socialista amosa ahora pois un interés porque se cree este servicio na vila natal de Vallinclán porque, bueno, pois é un servicio necesario, entendemos, para todos os veciños e veciñas de Vilanova. O Partido Socialista presentou no Pleno Municipal esta moción e tamén quero lembrar aquí que tanto o Bloque Nacionalista Galego como Gañemos Vilanova votou en contra desa moción presentada. A moción instaba ao Concello de Vilanova a que dentro do Plan Concellos se investise a parte adicada a investimentos, a redundancia, na piscina municipal. A verdade é que fai un pouco nunha exposición o señor Font decía que o Partido Popular en Ourense opinaba dunha maneira e o Grupo Popular na Diputación de Pontevedra opinaba de outra. Nós hoxe veremos, sabemos xa o que votou o Bloque Nacionalista en Vilanova, veremos o que vota hoxe aquí, porque tanto o Bloque Nacionalista Galego como Gañemos Vilanova, ao igual que o Partido Popular, sí está a favor da piscina, por suposto, de crear esta instalación, pero entende que se debe de firmar un convenio, igual que se firman convenios, igual que esta Diputación de Pontevedra está firmando convenios, son libre disposición, con outras cidades, pois que se firme tamén un convenio ao marxen do Plan Concellos con Vilanova de Arousa. Hai que dicir que, bueno, desde logo, o Partido Socialista ven a remolque do equipo de goberno de Vilanova porque a verdade é que xa hai moitos anos, xa hai tempo, que este proxecto se presentaba, por exemplo, nas últimas pasadas eleccións, no programa electoral, pois iba o proxecto da nova piscina municipal para Vilanova de Arousa no programa electoral do Partido Popular. Non só isto, o Partido Popular en Vilanova está a desenvolver por fases un proxecto lúdico deportivo creando un complexo de 30.000 metros cuadrados donde os veciños e veciñas de Vilanova poden disfrutar dun área de esparcemento e de lecer. Se levan executado, ademais, diferentes xestións moi importantes como son a primeira e prioritaria a compra de terreos. Foi o Concello de Vilanova, o Goberno de Vilanova, que se puxo en contacto cos particulares propietarios destes terreos e foron quen de, con fondos municipais, comprar esos terreos. Posteriormente, fixéronse xestións, tanto con Costas do Estado como con Medio Ambiente, para obter os permisos para o destino e o uso destes terreos para usos deportivos. A búsqueda de financiación para executar un campo de fútbol de última xeneración, os vestuarios, gradas e incluso unha pista de tenis foi éxito tamén do equipo de goberno vilanovés para ese complexo deportivo. Por que? Porque supo facer entender o anterior goberno de Diputación e a Xunta de Galicia da gran necesidade e da gran repercusión positiva que tendrían estas instalacións para os veciños e veciñas de Vilanova. Ademais, na anterior legislatura xa se creou, xa se fixo tamén o anteproxecto para a piscina de Vilanova. Ademais destas inversións, pois, a Diputación de Pontevedra fixo outras en Vilanova de Arousa, como o auditorio ou o pabellón de usos múltiples, foron tamén inversión da Diputación. E ora, o señor concelleiro do PSOE, o portavoz do PSOE en Vilanova de Arousa e diputado, nos instaba en Vilanova e hoxe cunha emenda aquí volve a instar a que se invista o Plan Concellos en esta piscina.
Miren ben, o Plan Concellos, a maioría dos concellos da provincia están utilizando en outras inversións que entenden prioritarias como son pois o saneamento, a ampliación de saneamento, a ampliación de abastecementos, creación ou tamén maior dotación de líneas, de farolas, etc. etc. E entendemos que esta inversión debe ser ao marxen do Plan Concellos. Polo tanto, igual que para Pontevedra se firman convenios de 2 campos de fútbol, pois nun mismo pleno se aprobaron aquí unha inversión para 2 campos de fútbol de obra sintética para Pontevedra, entendemos que Vilanova ben merece unha piscina que facilite aos veciños e veciñas non ter que desplazarse a outros concellos para poder disfrutar deste servicio que hoxe en día pois tamén é moi demandado pola cidadanía e polos veciños deste municipio. Señor Mosquera. Grazas, señora presidenta. A ver, ao ler a moción, xa un saca de conclusión que hai algo raro na presentación e no asunto. Ahora, o señor Aragunda acaba de declaralo abertamente, cousa que nos alegre, así nos enteramos todo, que é unha polémica interna clara da Corporación de Vilanova. Entón, como sabe perfectamente, os debates na Corporación de Vilanova ou en calquer concello da provincia, pois fanse ali e quedan ali e non ten ningún sentido traelos a esta Diputación. Porque, claro, aquí xos puxo, non sei que, instar ao Goberno da Diputación a firmar un convenio. O sea, un convenio, un acordo entre partes. E para chegar a un acordo, resulta que o que fai é meter unha agresión. De verdade, eu non creo que non levo anos aquí, creo que nunca vin tal cousa. Nunca vin. Porque, a ver, se usted quere un convenio, terá que facer unha proposta, terá que facer, en fin, acollido e non dicir, mire, vamos alá a ver si, non en plan vaqueros, a ver si resulta que tal. Bueno, está claro que é un problema interno da Corporación de Vilanova que terá que discutir no seu lugar, que se é conta do Plan Concellos, que se non é, que se non sei que, o seu debate do Plan Concellos arrastrado aquí. Ben, eu recomendaríalle ao Partido Popular a Corporación, pero tamén ao alcalde de Vilanova, que as formas e o diálogo son a maneira de chegar a algo, porque se alguén quere chegar a acordos con outras administracións a base de certos comportamentos, creo que non é o mellor, porque na provincia de Pontevedra, por exemplo, concellos de máis de 10.000 habitantes que non teñan piscina, hai uns cuantos. E non se ocurre aos alcaldes respectivos, nin antes nin agora, chegar e vir cunha moción ou mandar facer unha moción ou aceptalo e aparecer aquí, porque, repito, se se quere chegar a un acordo será negociando. Non quero poñer calquer exemplo da vida común, creo que é fácil de entender. Se eu quero comprarlle a finca ao do lado, chegar a un acordo para usala conxuntamente, non vou empezar a decir, oye, vou-te obligar a usar a axuda. Mal vai. Creo que non é forma e nada. Entón, polos dous motivos que acabo de dicir, un polo fondo e outro porque traer aquí debates dunha corporación vai contar sempre co noso voto en contra, a ver se os deixan de facer, e polo fondo que se hai que asinar un convenio con quen sexa, asinarase, pero non con estas formas. E, por certo, e remato, no Concello de Pontevedra, feito con colaboración da Diputación, había un campo e medio, o medio é un de fútbol 7. O que había. Ben, cando hai concellos de 5.000 habitantes que tiñan 3 e 4, Vigo creo que tiña 14, con colaboración da Diputación. Bueno, pois foi unha situación que se deu, e, por certo, non puxemos o grito do ceo, nin este portavoz trouxo aquí mocións instando o anterior goberno a que negociara non sei que convenio. Bueno, pois douse así. E resulta que sí hai un déficit bastante máis elevado de instalacións de campos de herba sintética que en ningún concello da provincia. Vale? Proporcionalmente a población é o que peor estaba.
bueno, pois trata de subsanar dentro dese acordo, non? E non, vamos, creo que está suficientemente clariño, non vamos a alargarnos. Gracias, señor Mosquera. Señor Regades. Moitas gracias, señora presidenta. Bueno, primeiro, claro, marchou o señor Alén, eu creo que os compañeros diputados pois debenlle asesorarlle, aparte tendes aí funcionarios públicos, non? Que todas as obras teñen que ter proxectos, non creo que ningún dos concelleiros que están no goberno pois autoricen unha obra sin un proxecto, non? Sin plan de prevención, sin apertura de centro de traballo, sin que os traballadores teñan seguridade social, pois eso non pode ser, non? A emergencia único que autoriza é, sempre que este justificado por técnicos da Administración, que o procedimento de contratación sea máis breve. É o único. Eu creo que yo deben de decir o señor Alén para que non diga estas cousas que constan en acta e, bueno, pois quedan un pouco feas por parte dun diputado dunha administración. Señor Regades, por favor, estamos noutra moción. Vamos a centrarnos na moción que nos presentan. Eu quería comenzar dicindo que llevamos a facer unha proposta de emenda, unha proposta constructiva, porque nós creemos na administración local e na autonomía local. Entonces, pois, bueno, nós o que lle decimos é, claro, se o Concello de Vilaboa, se o Pleno de Vilanova quere facer esta infraestructura, pois instar ao Concello de Vilanova a usar os fondos do Plan Concello da Diputación de Pontevedra, do que se recibe nestes momentos máis de 700.000 euros anuais ao longo de varias anualidades para afrontar o custe da construción dunha piscina cuberta no complexo do Terrón. Do mesmo xeito que están a facer outros concellos da provincia de Pontevedra, como é o caso do Grove ou como é o caso da Illa de Arousa, non? E a verdade que, bueno, quedo sorprendido con esta moción. Novamente temos o salto de autonomía local, en vez de facer un debate nos plenos dos concellos, pois temos un debate aquí a Diputación de Pontevedra. A veces penso que por falta de comprensión, non? Pero eu creo que máis ben é porque vostedes non entenden o que significa o repartir de forma equitativa e eficiente os fondos da Diputación entre todos os concellos, sin importar nin os territorios, nin o cor político, nin quen o dirixe. O segundo, seguen sen asumir que esta Diputación puxo fin ás libres disposicións. Non hai máis libres disposicións. Poden vir pleno tras pleno, aquí, tendo iniciativas de facer uso de libre disposición, cando xa lle decimos que chegou o fin da libre disposicións presidenciais des anos anteriores. E o terceiro, siguen sen darse conta que a Diputación de Pontevedra puxo fin tamén aos días da política caciquil, da presión e da arbitrariedade a hora de facer inversións na provincia. Non é comprensible que, sabendo que a Diputación de Pontevedra adícalle a Vilanova 735.000 euros no plan da Diputación, non é comprensible que nos traian esta demanda ao pleno desta Diputación. Piden vostedes que tramitemos unha subvención directa que non valora as necesidades das infraestructuras reais da comarca do Salnés. E fano, demais, amparándose nunha suposta discriminación, alegar que a Diputación asina convenios con outros concellos da provincia de Pontevedra. É ata gracioso, non?, que esa suposta discriminación a denuncien vostedes en nome dun concello o que se subvenciona dende a Diputación de forma histórica, nestes momentos un complexo deportivo, un campo de fútbol, pistas de tenis, nos que tamén se lle compraron os terrenos cando o resto dos concellos da provincia se lles exigía que puseran a disposición os terreos para facer a infraestructura. E todo a través de convenios como que solicitan, mentras que tan solo cruzando unha ponte, o Concello da Illa de Arousa pasou anos e anos conseguindo ter os terrenos para poñer a disposición para poder ter unha infraestructura necesaria para ese concello. Un concello que nunca tuvo a mesma axuda que Vilanova, por unha simple cuestión de cores políticas. Pero nós creemos a importancia do territorio, a importancia das infraestructuras. E non vamos a entrar de quen goberna un concello ou outro. O que vamos a entrar é a necesidade das veciñas e dos veciños das mesmas infraestructuras, sean deportivas, sean culturais, sean de carreteras, etc., etc. E non vamos a discriminar e tampouco vamos a facer o caciquismo que estaba instalado nesta Diputación para repartir os fondos. E agora presentan unha proposta que, bueno, nos entendemos que o calne
que tiña que ser habitual, como decía o vicepresidente da Diputación, sería unha solicitude de convenio por parte do seu alcalde e non traer un pleno a esta Diputación. Eu creo que reflexionen, eu creo que esta emenda que lle poñemos de sustitución é unha emenda constructiva e que sería bo non só para este Concello, sino para todo o Salnés. Moitas gracias. Gracias, señor Regades. Hai turno de réplica. Gracias, presidenta. Ben, para empezar, a mí me sorprende que non defenda esta moción pois, o concelleiro que presentou en Vilanova. Usted está no seu dereito de defender quen queira, pero me sorprende que o diputado salnés e concelleiro de Vilanova non defenda esta moción. En todo caso, recordarlles que esta moción é do PSOE, é do Partido Socialista, non é nosa. Nós traímola aquí, a Diputación de Pontevedra, pero a moción é do PSOE, que entende que é unha necesidade para Vilanova de Arousa esa piscina. E nós trasladámola aquí, e con unha diferencia. Falaban vostedes de que respetan a independencia dos concellos e a lealtade dos concellos. Non, non. Nós, coa nosa proposta, como diputados, instamos ao Goberno da Diputación. Vostedes, con esa enmenda, como diputados, están instando ao Concello a que invirta. Están dicindo vostedes ao Concello onde ten que facer o investimento do Plan Concellos. É a diferencia. Eso non é lealtade aos concellos. Eso non é respetar a independencia dos concellos. Mire, señor Regades, a libre disposición existeu antes e existe agora igual que antes, cunha diferencia. Antes se repartía entre todos os municipios da provincia e agora só a libre disposición é para Vigo e Pontevedra. Nada máis, nada máis. Miren unha cousa, señor Dios Pomares, co respeto que lle teño e aprecio, que o sabe persoal, pero debo dicirlle que vostede, estamos acercándonos á mitad de legislatura, van a la casi 2 anos, e vostede non está representando, nin está defendendo os intereses do Salnés, e moito menos os de Vilanova de Arousa. Pero, ademais, mostras temos a paralización do auditorio de Vilanova de Arousa, a paralización da carretera de Ballón, totalmente abandonados os castros do Salnés, a cuberta da piscina de Cambados quedou en licitación fai ano e medio e todavía está sin resolver ese problema, a pérdida de subvención para a Ruta do Viño, a pérdida de subvención para Esperanza Salnés, as pousadas todavía paralizadas e sin abrir, e que de verdade que non lle preocupa para nada o Salnés. Vostede ten que defender e poñerse a traballar xa polo Salnés, de unha vez por todas. Nós, desde logo, claro que creemos que necesita Vilanova unha piscina. E claro que se pode facer un convenio, e é o que estamos pedindo, un convenio co Concello de Vilanova de Arousa. E o Concello de Vilanova de Arousa é capaz de sentarse para negociar ese convenio. O que non pode ser é que se lle este pedindo que todo investimento do Plan Concellos se meta precisamente nesa piscina. Se o Partido Socialista cree que é tan necesario, actúen, destinen a financiación necesaria. O señor portavoz do PSOE en Vilanova presentou eso, bueno, como podía haber presentado calquera outra cousa. Vamos a presentar algunha proposta aquí no Concello. Pero, desde logo, si teñen realmente interés e queren solucionar ese problema, actúen, que son os que están gobernando vostedes agora mesmo na Diputación de Pontevedra. E, se queren, poden facelo. Matou o seu tempo, señor Aragunde. Señor Regades. Bueno, moi breve, non? A verdade é que aquí estamos, o señor Aragunde está demostrando a que interpreta el por política, non? Isto é un debate municipal, eu non quería traer aquí o debate que hubo ali no Concello de Vilanova, non? Que hai un concelleiro, hai un portavoz do Grupo Socialista que fai unha demanda e lle din, mira, como fagas esa demanda, pois te vamos a meter unha moción na Diputación, non? É unha demanda do Concello, claro, é unha demanda xusta. Será o Concello o que ten que facer un convenio ou que ten que repartir a previsión dos fondos de cooperación. E despois, por que defendo eu esta moción? Home, son o diputado de cooperación, señor Aragunde. Son o que teño que firmar os convenios ou os que non, os que teño que tramitar o convenio ou que non. E, nestes momentos, o que está firmando o Plan Concellos. A verdade é que bueno, si querían facer unha crítica municipal e unha crítica concreta ao Concello, pois terán que facer ese debate no pleno. E despois, claro, falan aquí de obras que se paralizaron. Home, claro, que volvemos ao de antes, as obras sin proxecto. Un auditorio que no proxecto non tiña ventanas. Un auditorio que no proxecto non tiña cometida eléctrica.
Joa, é que eu a verdade é que non se poñen colorados dicindo estas cousas aquí. E o das pousadas, unhas pousadas que non teñen ningunha licencia, que a titularidade dos terrenos, nalgunha delas, estaban feitas en terrenos do bispado. Como vamos a abrir unha pousada nun terreno que non é noso? Se o que heredamos das pousadas é todo nefasto. E bueno, e xa non vamos a falar, porque eu creo que todo ten que ser constructivo, e todos temos que ser capaces de sacar os proxectos pa diante de como atopamos as pousadas. Eu non creí nunca que o Partido Popular sacara a debate o tema do estado das pousadas, porque unhas pousadas que saliron por un precio e tuveron un sobrecoste do doble na maioría dos casos. E todas elas con humidades, sin acabar, e cando van inspectores da Xunta a dar a licencia para abrir a actividade, din que non cumplen as medidas nin as instalacións oportunas para realizar esa actividade. O goberno da Xunta, a administración da Xunta, non é sospeitosa de que sea unha administración amiga da Diputación de Pontevedra. E din que o que hai feito non se pode abrir. E vos traedes aquí os diputados do Partido Popular, os diputados que aprobachedes eses proxectos, entre comillas, que non están abertas. Bueno, pois vale, pois... Moitas gracias. Gracias, señor Regade. Señor Mosquera. Sí, gracias, presidenta. A vista do debate, eu só chego a unha conclusión. Isto parece que é o debate sobre a xestión ou as propostas do señor Javier Dios. Francamente, un protagonismo que felicito, pero eu creo que era por unha proposta no Concello, por lo tanto, debatan ali, denlle os sopapos ou as felicitacións que correspondan, pero traer aquí un debate da Diputación, porque parece que o debate non é sobre a piscina. Está clarísimo, non? O debate é sobre outras cousas, non? Polo que se ve. Vamos rematar falando se o Salnés, cal é a orixe do nome do Salnés. Calquera cousa vamos rematar debatindo, menos o de fondo, que parece que non é o interés central. O interés central era para rebotar aquí dunha maneira bastante perversa un debate dali. Hombre, parece un pouco insuficiente. Creo que teñen maioría absoluta ali, e aparte contan ca súa colaboración, señor Aragunde. Non me digan que ali non poden co portavoz do PSOE traen o debate aquí. Caramba! Porque iso é o que se traduce. Non dan... Realmente hoxe sale engrandecido o compañeiro, Porque se ustedes con maioría, aqueles alcaldes, esa potencia que tuveron e ainda teñen no Salnés, resulta que non poden con el aquí e traen o debate, non poden ali e traen o debate aquí. Jesús, bueno, cousas veredes. Gracias, señor Mosquera. Quere pechar o debate, señor. Ten 2 minutos, señor Aragunde. Señor Mosquera, o BNG é perverso. O BNG é perverso. Pero isto é unha obviedade e unha realidade. E sabe por qué? Porque foi o BNG en Vilanova de Arousa quen dixo que pague Diputación íntegramente. Polo tanto, este debate, se ven aquí, en gran medida, é porque o BNG de Vilanova de Arousa dixo que se pagase desde Diputación. Polo tanto, o BNG é perverso por querer que Diputación pague esa obra. Mire usted, voulle correxir porque, señor Regades, porque os terreos desa zona estáos pagando todavía o Concello de Vilanova de Arousa. Si foi coa Caixa de Anticipos de Diputación, pero está pagando o Concello de Vilanova de Arousa, que quen pague é Concello. Cuidado. Miren unha cousa. Señor Dios Pomares, defenda o Salnés, defenda o seu Concello e non defenda aos concelleiros de Vigo e Pontevedra que teñen outros intereses diferentes aos nosos. Nós temos que defender aos nosos, estamos aquí para defender a nosa comarca. E se realmente entenden, se realmente creen que é necesaria esa infraestructura para os vilanoveses, de verdade, apoyen esta moción. Se nós o que quixemos foi facilitarlle as cousas a vostede. Traer esta moción para que usted convenza a todos os compañeiros de que invirtan en Vilanova e no Salnés. E resulta que ao revés. Convéncenlle eles a usted de que non apoie isto e que si usted apoie os 7 millóns de euros que van ir agora para Pontevedra e para Vigo. A verdade é que o mundo ao revés. Eu estou orgulloso de defender ao Salnés e sempre que traigo aquí unha proposta para defender a Cambados e ao Salnés, que foi quen me puxo aquí e é a quen estou representando aquí. Moitas gracias. Señor Fon, non ten vostede...
Señor Fon, non... Señor Fon, eu xa dirixo ao pleno. Non ten vostede a palabra. As cousas son moito máis claras do que parece a xente moi lista e entende todo moi ben. Vamos a votar a moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando a construción dunha piscina coberta en Vilanova de Arousa. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por 14 votos en contra, 12 a favor e unha abstención. Rematado a primeira parte, a parte resolutiva do pleno, pasamos á parte de información e control. No punto 13, dar conta das resolucións aprobando as liquidacións dos orzamentos da Deputación de Pontevedra, da Fundación Escola Universitaria de Enfermería e do Consorcio Provincial contra Incendio e Salvamento correspondente ao exercicio 2016. Observacións. Queda dada conta. No punto 14, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de xaneiro de 2017. Queda dada conta. No punto 15, dar conta do informe de intervención da avaliación do cumprimento da estabilidade orzamentaria, regla do gasto e sustentabilidade financiera da Unidade Institucional Deputación de Pontevedra correspondente á liquidación do orzamento do exercicio 2016. Queda dada conta. No punto 16, comunicacións. Queda dada conta. No punto 17, dar conta das resolucións presidenciais. Queda dada conta. E no punto 18, rogos e preguntas. Señor Mosquera. Sí, teño, por non interrompir antes o debate, pois quedoume unha aclaración por facer e preguntarlle aos do PP se cando enlazaron o parque de maquinaria con Trump era porque pensaban en mandalo para facerle un muro, ese que quere facer, ou algo dese tipo. Non sei se está en condicións ou que se foi a lingua, non sei se está en condicións de contestar, pero foi así unha asociación que me veu a cabeza, e dicir, non quererán, a saberse, cada o que queren, non sei. Gracias, presidenta. Quero facer un rogo á señora Rivas. Pídolle que se informe antes de falar da xuventude de Mos, porque a verdade é que non hai concellos socialistas de 15.000 habitantes que invirtan 40.000 euros. Infórmese ben, porque o PSOE de Mos está moi perdido e non lle dá ben os datos. Señora Arévalo, que rogo quere facer? Hai un rogo a unha diputada que se informe. Eu non salgo da miña sorpresa. Señora Cachafeiro, ten vostede a palabra. Bos días. Eu, como non quero interrompir, non quixen interrompir o debate igual que o señor Mosquera, pois simplemente facer, pois, comentarlle á señora Digna Rivas que tamén falou na súa intervención, na defensa da súa moción do Concello de Forcarei. Simplemente que se informe no pleno do Concello de Forcarei non houbo unha votación nin en contra nin a favor desta alcaldesa, vale? Digo yo para que a... Pero cale o rogo, señor? Pero eso o fai vostede persoalmente logo fora, porque aquí estamos en rogos e preguntas. Hai algún rogo, algunha pregunta? De verdad, é moi triste. Hai algún rogo, algunha pregunta máis? Antes de rematar o pleno, quería informarlles, por si é do seu interés, e porque afecta a unha persoa que foi alcaldesa de Silleda, que hoxe traballa como asesora da presidenta nesta gabinete, que faleceu a súa irmán, por se al vostedes o saiban e non o coñezan por outras vías. Pois rematamos o pleno.